Vale, por a miña parte podemos comezar, xa estamos emitindo. Vou silenciar os micrófonos a todos, menos ao alcalde, e despois xa sabedes, desconectados e punto. Vale. Bueno, pois boa tarde entón, e vamos a dar comezo a este pleno ordinario. Bueno, saudar aos membros da corporación e saudar tamén a toda a xente que nos pode estar seguindo a través deste medio telemático, que é unha boa cousa que participen e poidan observar os plenos do Concello de Burela. Ben, vamos a dar a comezo co primeiro punto, que é a aprobación da ata da sesión anterior. Se hai alguna cuestión que comentar, senón, pois, aprobaremosla por unanimidade. Bueno, penso que hai unanimidade entón na aprobación da ata anterior. Despois, o segundo punto é o expediente 1729-2020 con respecto ao xulgado de paz. Corresponde elixir o xuiz por cuestións que xa estaban plantexadas e convocadas. Por tanto, doulle paso ao señor secretario, cando queira. Non, o expediente 1729/2020 era a elección do xuiz de paz titular. Nese sentido, na comisión informativa, o seu dictamen por unanimidade foi escoller a Ángel Fernández Acción. Mais nada, non hai maior contido, porque ao fin e ao cabo tratarse dunha elección e non dunha proposta resolutiva. Moitas gracias. Bueno, pois exactamente o que acaba de dicir o señor secretario, estivemos o outro día na comisión informativa, os tres grupos chegamos a un acordo unánime que é elixir como xuiz civil a Anxo Fernández Acción. É unha persoa coñecida, recoñecida, eu penso que cumpre perfectamente as condicións para ser xuiz de paz, dado que, por un lado, é moi favorable que o coñeza casi todo Burela, serviu perfectamente en algunha cuestión como foi bueno, era director ou era o que realmente levaba a Cruz Roxa aquí en Burela, levou bastante ben, tamén tuvo moito tempo traballando en Capitanía Marítima, por tanto, penso que agora mesmo ten a disposición tamén de tempo para poder atender perfectamente o que é esta nova responsabilidade, por eso fixamos a proposta por unanimidade os tres grupos. Se queren comentar algunha cousa, tanto don Mario como don Manuel, pois fagan. Mario, Manuel. Ben, pois entonces vamos a votar a esa proposta de elixir como xuiz de paz aquí no noso xulgado de paz aquí de Burela a Anxo Fernández Acción. Votos a favor? Ben, pois entón considérase que está elixido por unanimidade. O segundo punto tamén está en relación co expediente do xulgado de paz, así que, señor secretario, cando queira. Bueno, estamos na mesma situación que anterior, simplemente a anterior era a elección do xuiz de paz titular, e neste caso é o xuiz de paz sustituto, para naqueles casos de vacancia, por dos motivos previstos, sustitúa ao xuiz titular. Neste sentido, a Comisión Informativa de Persoal e Seguridade Cidadá, a quen propuxo tamén por unanimidade, foi a María Dolores Cociña Cabanas. Bueno, moi ben. Entón, este tamén era unha cuestión que tiñamos falado na comisión informativa, tamén hai unanimidade en facer esta suxerencia de que vaya, porque además era a única persona que se ofrecía como ser sustituta no momento dado, non? Por tanto, cumpre estas condicións e tamén por unanimidade creo que acordamos votar esta persoa, a Cociña, a María Dolores Cociña. Queren algún comentario ou sencillamente pasamos á votación? Ben, pois entón votamos para a xuez de paz a María Dolores Cociña como sustituta, ou como segunda, do xuez de paz de aquí do Concello de Burela. Votos a favor? Ben, pois entón está nomeada por unanimidade de toda a corporación. O cuarto punto é un expediente de certificado de informes, que xa os teñen, e o quinto punto tamén. E despois, entre quinto e o sexto, quería facer unha proposta de dación de conta. O outro día estivemos unha reunión cos hostaleiros aquí no Concello e, se queren, pasolles a informar. Tamén lles dou unha oportunidade de poder opinar, porque tamén ten certa
certa relación ca seguinte paso, que vai ser unha moción que presentou o Grupo Popular. Bueno, en primeiro lugar, pois eu digo iso que fixemos outro día, xa tiñamos convocada, que primeiro fixeron a petición a uns cuantos hostaleiros no aspecto de querer facer unha xuntanza co Concello para ver, mirar un pouco todas as axudas que puderan ofrecerse desde esta entidade. Tivemos esa reunión, donde houve outros representantes dos 25 que asinaban un documento, bueno, pues, entre outras cosas, pedían pues, alguna medida concreta, específica que o Concello pudera ofrecer para, de alguma maneira, compensar o que foi este mes de novembro. Teño que dicir que agora mesmo, neste mes de novembro, foi moi sacrificado para a hostelería, en xeral, para todos os negocios, penso eu, de Burela, ou casi todos, non todos, pero casi todos os pequenos comercios, as pequenas pymes e autónomos, pois foi un mes moi sacrificado. Teño que dicir tamén que agora, esta noite, ás 12 da noite, xa empezan a recuperar a actividade socioeconómica, sobre todo da hostalería, e mañá espero que, se todo vai ben, tal como me foi informado, ás 12 da noite tamén pasamos a ter a liberdade de movimentos por aí, o sea que retírase o que é o confinamento perimetral. Iso é unha boa nova, pero, bueno, hai que dicir que no mes de novembro xa tivemos outra boa sacudida no mes de xullo e, por tanto, penso que é un colectivo moi afectado e, por esa razón, eles querían, pues, bueno, de alguma maneira, chegar a algún acordo co Concello para establecer algún tipo de axuda. Bueno, miramos, solicitaban o lixo e a auga, de que se lles fora, de alguma maneira, compensado ou sustituído, ou, bueno, de alguma maneira que non tuveran que pagar o lixo e a auga desos meses que tiveron parados ou do tempo que estiveron parados. Aí xa lles informamos que nosotros non podemos sustituir ou eliminar estas dúas cuestións, tanto do lixo como da auga, pero sí que chegamos a un acordo con eles que sacar unha convocatoria de subvencións para que poidan compensarse o gasto derivado desos dous recibos, do lixo e da auga. Estuveron de acordo, bueno, pues vamos a facelo, van a ir os orzamentos do ano que ven, cando se planifique todo isto, porque agora este mes é imposible, xa por a dinámica do Concello xa quero que o coñezan, pero é moi difícil que se poida facer. Pero sí que vai ir contemplado unha medida, unha convocatoria de axudas para estas cuestións de lixo e da auga concretamente. Despois da cuestión de terrazas, tamén solicitaban que non se pasaran a cobro, tanto as deste ano, como para o ano que ven. Había que mirar a ver como vai o tema para o ano que ven. Hai que miralo tamén, hai que saber como se vai a evolucionar, como vai evolucionar isto do COVID e a ver como condiciona pues todo, a cuestión sanitaria e a cuestión socioeconómica. Pero con respecto ás terrazas, tamén dixemos que este ano non se pasou ninguna, solamente se pasaron aquelas primeiras que eran a primeira ocupación ou a primeira actividade, que era pedir pedir para unha actividade concreta, entonces tiñen que facer un pago, pero houve, me parece que un caso, se houve. O resto da xente, pois xa, o resto dos propietarios, non se lles pasou a ninguén o recibo das terrazas, e tamén fixemos unha proposta que, por lo menos nos 3 primeiros meses, a ver como vai evolucionar isto, xa digo, pois tampouco se lles vai a pasar. Aí miraremos unha fórmula normalizada e legal para poder facelo, pero tamén estiveron de acordo. Despois, os vados e impostos de cartelería posta na rúa, pois prácticamente non se vai aplicar porque era para algún tipo de cartelería, de menús e todo isto, non se pode sustituir eso. Realmente, pois, quedamos en que isto si vai a seguir facéndose porque non é importante, ni siquiera, se queren poñen, se queren non o poñen, pero non é unha ocupación de vía pública, por tanto non se podía sacar ninguna cuestión que non tiveran por que pagar, pero sí que teñen que facer. Pero, bueno, non houve ningún problema en deducir que ese tipo de cartelería, se non fai falta poñela, non a poñen, se teñen que pagala, pois tampouco é nada, porque realmente ocupan pouquísimo. Facía unha pregunta sobre a previsión do 2021, derivada da emerxencia sanitaria, derivada do COVID, a previsión do ano 2021, vamos a ver como evoluciona. Quedamos en volver a facer unha xuntanza no mes de xaneiro para tomar decisións con moito máis coñecemento de causa. Evidentemente, a previsión, eu penso que, hai moitas cuestións que están agora encima da mesa, está a vacina, está tamén outras cuestións de o que vai ocurrir agora no Nadal, estánse tomando unha serie de decisións e de determinacións e de condicionantes, e xa veremos como evoluciona.
En principio, quedamos para o mes de xaneiro a estudiar a cuestión tal e como evolucione e desa maneira, pois, bueno, discutiremos un pouco que se vai facer cas previsións cara ao 21, como vamos a facer para botarles unha man, e, desde logo, vamos a estar pendentes de a normativa que vai saindo con respecto a isto, as axudas que teño tanto o Goberno Central como a Autonomía, como a Xunta de Galicia, e despois miraremos a nosa axuda, que sempre é condicionada, como xa saben, aos orzamentos do Concello de Burela. Despois, na cuestión sanitaria, pedía unha serie de circunstancias, sobre todo a transparencia. É certo que neste caso sí que se perdeu neste último mes de novembro, cando fora a pandemia no mes de xullo, cando volvera ese rebrote, que fora moito máis preocupante, hai que dicirlo así, que este que houve no mes de novembro, e o mes de novembro tampouco foi floxo, pero o do mes de xullo sí que era moi preocupante, chegamos a ter prácticamente 200 contaxiados simultaneamente, con 1000 e pico confinados, e, bueno, naquele momento pois, había unha transparencia absoluta porque tivemos perfectamente combinados en contacto constante de seguido coas autoridades sanitarias, co Concello, co resto dos concellos da Mariña que tamén estaban afectados, ainda que Burela foi o máis afectado, como xa saben. Temos prácticamente todos os días unha videoconferencia onde entre todos considerábamos que é o que tiñamos que facer, compartíamos as responsabilidades, compartíamos tamén a forma de facelo, e iso era unha cuestión, penso, moi positiva que deu un resultado extraordinario. Naquele entón, xa se lembran, tampouco pechamos a hostelería. Si tiñamos creo que 17 días de confinamento perimetral para toda a Mariña e 12 exclusivos para Burela. E, sin embargo, salimos moi ben, derivado, quizá, da cantidad de traballo que houve detrás e da coordinación e da axuda que fixamos uns con outros, todas as institucións e todas as autoridades. Agora, no mes de novembro, comenzouse a facer últimamente. Agora estamos facendo, hoxe tive unha, por exemplo, unha videoconferencia con as autoridades sanitarias, onde nos informaron desto que comentei antes. Pero, sin embargo, non houve un seguimento. Antes había un seguimento prácticamente de específico de cada un dos contagiados, de cada un dos pacientes, e casi íbamos tomando decisións particulares sobre eles. Esta vez non foi así, houve menos coñecemento. Eles dicían de máis transparencia no aspecto da información, porque tamén houve un caso que eu penso que é rechamante e que debemos de ter moito cuidado con certas informacións ou con certas decisións que se toman con respecto a isto do coronavirus. Tamén saben que houve protestas, e mesmo tamén me queixei un pouco no aspecto de que había mellor concellos que en principio tiña máis contagiados que Burela e, sin embargo, pois, non estaban perimetrados, nin estaban siquiera coa hostelería cerrada. Eso significa que hai que explicar moi ben e ter transparencia e, desde logo, convencer, porque aquí estamos todos metidos no problema. Evidentemente, se estamos metidos no problema, temos que ser conscientes do que está a pasar. Desa cuestión, pois, eu penso que é moi necesaria. Bueno, pois, non houve esa transparencia, o único que había era unha entrada na páxina do Servizo Galego da Saúde, que aí había, sí, o que estaban internados nos diferentes hospitais, e tamén no contagio que había en cada un dos concellos. Por exemplo, en Burela figuraba normalmente, ao primeiro poñían de 0 a 7 días, pero despois solamente poñían de 0 a 14, onde figuraba os totais de 0 a 14 días, non? Deso había que baixar, con respecto a 100.000 habitantes, na proporción que corresponde a Burela, había que baixar dos 150. 150 nos últimos 14 días. Esta vez xa o acabamos, hoxe tiñamos menos de 140, o sea que estamos perfectamente nesa coyuntura, pero sí que eles pedían a transparencia e nosotros tamén a pedimos, porque antes mandaban a un correo específico do Concello onde nos dicían todos os días, todos, cuántos había contagiados, cuántos estaban no hospital, cuántos saíran e cuántos... Bueno, había unha información moito máis rigurosa que houve nesta ocasión, e así o dixemos tamén, e están de acordo as autoridades sanitarias con esa crítica, e bueno, pois entre todos, pois eso é unha demanda que además é bon sabelo para non confundir, estar todo o mundo ben informado para tomar as decisións que hai que facer. E, desde logo, asimilalas e colaborar, como fixo o Concello de Burela, que toda a xente colaborou, penso eu, dunha maneira extraordinaria. Bueno, despois tamén os cartos sobrantes, xa saben que houve unha guía de axuda de 125.000 euros, dos cales pensamos que non iban a chegar e sobraron perto de 70.000 euros. Dicían que se podía facer con estos 70.000. Non podemos facer nada ahora inmediato, de coller os 70.000 e facer un reparto, non? Teríamos que volver a convocar, estos acumularánse a partida que se saque para o ano que ven, acumularánse para facer, por exemplo,
fronte ao que comentaba antes, que era a convocatoria de subvencións, por exemplo, para lixo, para quedaron neste caso tamén de traguer, a facer unha reunión, xa supoño que farían, de traguer un listado para, en proporción, darlle unha importancia aos diferentes problemas que poden ter. Eu que sei, por exemplo, pagar recibos de agua e lixo, igual é de toda a problemática que les ven, igual representa un 70%. Bueno, pois marcar unha porcentaxe para ter nosotros en conta para elaborar despois as condicións e as bases para poder favorecerlos no máximo posible. Bueno, foi basicamente o que se falou e quedamos de falar outra vez no mes de xaneiro, a ver como evoluciona. Mañá comezan a actividade con un 30% no interior, con un 50% no exterior, abren pola mañán e pechan ás 11 da noite. Bueno, pois a ver como vai evolucionando o tema e, desde logo, que seguiremos falando agora dentro un pouquiño cando debatamos unha moción do Partido Popular sobre este tema. Bueno, pois doulles unha oportunidade de poder comentar, pero tamén lles teño que dicir que os concellos sí que teñen responsabilidades e deben de afrontar o máximo posible, xa o avanzo, en todo este tema, pero evidentemente as responsabilidades non corresponden aos concellos, porque non podemos asumir as responsabilidades de toda cuanta crisis hai e toda cuanta afectación trae esta crise. Non se pode. Entón, hai que tamén saber, así o informamos, para moverse e solicitar axuda ao Goberno Central, que dentro da súa normativa que saca, e, desde logo, tamén a Xunta de Galicia. Don Mario, cando queira. Sí, ben, empezando por lo que acaba de decir o señor alcalde, nese punto temos que estar de acordo en que a actividade económica é unha competencia fundamentalmente do Goberno do Estado e da Xunta de Galicia, aínda que os concellos evidentemente teñen que intentar fomentar e promocionar a actividade económica, pero non é unha competencia propia dos concellos, entón non pode correr toda a responsabilidade nos concellos, sobre todo porque os concellos xa afrontan bastantes gastos, incluso a veces asumen competencias impropias e os cartos dos que dispoñen, os fondos que dispoñen son os que son, non? Con respecto ao que acaba de decir sobre a reunión que mantivo con representantes do sector hosteleiro, bueno, sobre o que nós, evidentemente, parece-nos ben que mantivera esa reunión, porque aparte parece que foi productiva, se chegaron a acordos e se emplazaron a ter máis comunicación. Nos tamén, evidentemente, temos comunicación con parte dese sector, porque estamos no día a día da vila e da rúa. Entón, parece-nos moi grave o primeiro que nos fixeron chegar, que foi que en todo este tempo non tuveran comunicación directa con representantes do goberno municipal. Queremos que aquí todos os que estamos aquí neste pleno, os que representamos os veciños, temos coñecidos, amigos, familia incluso que están ou forman parte do sector hosteleiro comercial, e creo que todos nos preocupamos, pero a nivel institucional, a nivel de concello, creo que sería de agradecer que, bueno, o concello ten que estar pendiente un pouco de comunicándose, sobre todo comunicándose, o que un pouco é o que creo que faltou hasta este tempo neste tema, comunicarse con todos os sectores, hosteleiro, comercial, pesqueiro, de todo tipo, non? E logo, sobre os puntos os que foi desgranando, que tratou a reunión, a que un pouco somos coñeceros tamén, que son un pouco as demandas que tiñan, a que teñen no sector hosteleiro, sobre o tema das taxas de lixo a auga, tamén abados a cartelería. E nós, cando comezou isto a pandemia, cando soltou en marzo, se reunía aquí a comisión de seguimento, as propostas que fixemos iban na liña de que que os técnicos traballaran nas posibilidades legais e procedimentais tamén para que se puideran levar a cabo axudas ou bonificacións ou exoneracións destas taxas. Sabemos que é complicado, sobre todo as que están afectadas por normativa superior ou incluso as que están afectadas por un contrato de servicios de concesión, como pode ser o de lixo e da auga. Por iso nós solicitábamos que se virara a forma legal de facerlo, porque vemos que era complicado, non? E iso xa o facíamos en marzo. E fixemos en varias ocasións que se fixeran este tipo de informes para ver, efectivamente, se podía ou non se podía facer, e que era a mellor forma que tiña o Concello de implementar este tipo de axudas, porque tamén do que sacamos en claro que demanda, sobre todo, o sector hosteleiro, de falar con ele, ter contacto con ele, é que ven case mellor con vos ollos e les parece máis eficiente que a axuda directa ou indirecta en forma de subvencións, senón que
lles libera un pouco de parte do gasto que teñen con respecto ao Concello, porque a parte é máis eficiente para o Concello, porque sería non gastar, senón deixar de ingresar, e tamén para eles que é reducirlles o gasto, non? Sabemos que, sobre todo o tema do lixo da auga, e vemos que tamén o dos vados e a cartelería era complicado, pero no das terrazas xa víamos que era máis sinxelo, porque era unha ordenanza que respondía solo digamos, ao nivel de municipal. Xa o temos traído no pleno, xa o temos comentado, xa é demandado, que se non se cobraran a taxa das terrazas na medida do posible ao sector da hostelería, porque era unha das demandas que facían, parecíanos xusto, aparte o propio goberno na prensa dicindo que iba a flexibilizar ese tema. Aquí creo que tamén faltou comunicación, porque é certo que non se cobrou, pero sí que nos chega que chegaron notificacións de canto lles correspondía, ao mellor, sobre todo tendo máis comunicación, sobre todo seguramente se podía aclarar este tema, e parecenos ben que nos primeiros meses de 2021 tampouco se vai a cobrar, porque a situación é que pasaron un trago, están pasando momentos duros, entón creo que van a axudar. Aparte, según o que foi liquidado en 2019 e o que está orzamentado para esa partida en 2020, a cantidade non era moi alta, senón que é máis ben pequena, o Concello non creo que lle supoña nada, ou non lle supoña moito, sabemos que ao final todo suma, non? Pero non creo que supoña moito non pasar todas esas taxas das terrazas, entón creemos que é unha medida positiva, non? Con respecto a previsión de 2021, creemos que é positivo que se informe da previsión que pode haber en canto ao que poida pasar coa pandemia, que isto o gallá que non, pero parece que aínda vai persistir na realidade, na actualidade, bastantes meses. Entón, parecenos que ten unha gran oportunidade o goberno local para, con isto da pandemia, cambiar o seu proceder e comezar a gobernar con un pouco de previsión e planificación, que é un gran parte que vimos demandando desde xa este goberno e tamén no mandato anterior, non? Un pouco máis de previsión, planificación e programación para intentar levar a cabo a xestión do Concello, non? E creemos que é importante que se faga esta previsión e se informe a todos os sectores un pouco, tanto hosteleiro, comercial, asociativo, deportivo, a todos os sectores, un pouco de como pode ser o ano que entre, en canto a nivel orzamentario, tamén a todos os niveles de xestión do Concello, non? En canto a información sobre a realidade sanitaria ou os datos sanitarios do Concello, parecenos, igual que nos parece grave que non houbera primeiramente comunicación entre o equipo de goberno e o Concello e ao sector hosteleiro, tamén nos parece gravísimo que houbera esta falta de transferencia, ou digamos que se deixara de informar aos concellos desta maneira, con cifras exactas, que os concellos, parte que nos consta que non foi só no caso Luel, senón concellos veciños cos que nos temos comunicado con representantes deses concellos, que se tiveron que informar pola web da Xunta, igual que calquer veciño ou veciña que se informa mediante a aplicación que ten no móvil, desa maneira tamén se informaba aos concellos, parecenos moi grave. Tamén xa é público que no brote de xullo a Xunta manipulou ou falseou os datos que publicaba, que o cal se demostrou que ao contrastalos cos que foron trasladados á autoridade judicial non coincidían os datos. Tamén nos parece grave que agora non se facilitaran datos aos concellos, non? Evidentemente, o sector hosteleiro pide os datos a nivel sanitario para corroborar se dentro do sector hosteleiro había algún contaxio. É evidente que non hai contaxios rexistrados que estiveran relacionados co sector da hostelería. É máis, a Xunta identificou casos nos centros de cine da vila que son de titularidade da Xunta, e o que fixo foi pechar a hostelería. Onde non había ningún caso. O que nos parecenos, cando menos, dubidoso é que non se sostén, non entendíamos, ou non entendemos aínda, porque non habendo casos documentados na hostelería, o que se fixo foi pechala, cando os casos estaban noutros documentados, noutros sectores e noutras zonas, incluso en centros de titularidade da Xunta, como son os centros educativos, non? Que non con isto queremos culpabilizar aos centros educativos, pero queremos que non serve de moito pechar a hostelería se os casos están dando noutros lugares, non? En todo caso, quen ten que explicar isto é a Consellería de Sanidade e a Xunta de Galicia. Máis aló tampouco queremos duvidar dos criterios seguidos, máis aló que nos pode parecer raro que agora se pasara a contabilizar cada 15 días e por incidencia acumulada, que nos parece un bo parámetro para
para comparar ao mellor, pero non para ao mellor determinar que concellos pechan e que medidas se toman. Pero, bueno, como digo, terá que explicar a Consellería de Sanidade e a Xunta de Galicia porque sucedeu todo iso, non? Con respecto ao seguinte que comentou o alcalde sobre o que tratou a reunión, os fondos sobrantes das axudas, fálase o que se fala, o que nos chega, que hai 70.000 euros que non se repartiron, que non se concederon. En todo caso, creemos que, da mesma maneira que coas taxas do lixo e da auga e outras taxas, os técnicos municipais deben informar do procedimento para, digamos, que se aproveiten e incluso se poidan ampliar eses cartos ou esa partida de cartos. Ao mellor, da mesma forma que xa se fixo ano pasado, e con eses cartos incluso ampliar esa partida para que se dote as axudas, e incluso creemos que se son 70.000 euros, pois facendo unha partida similar á deste ano, que eran 120.000 euros, sumarían uns 200.000 euros, creo que é así a maneira de compensar ao sector neste nivel. Sabemos que non é fácil, porque claro, non sabemos nin o que vai haber de superávit, nin como van ser os orzamentos en 2021. Supoñemos que o equipo do goberno está traballando neles, están xa avanzados para poder presentar canto antes, pero creemos que tamén é interesante tamén pois que se conte co sector para a hora de elaborar as axudas, as súas bases, e efectivamente é interesante que eles, digamos, fagan un inventario ou informen de cal que son que é o que teñen máis estima ou como creen que se les pode axudar mellor ou que conceptos son os que deben recibir máis axuda, porque así, evidentemente, todos van quedar máis contentos con iso, non? E creemos que é a forma de facelo, comunicarse entre o Concello e o sector hostaleiro e comercial e elaborar unha liña de axudas que, cumprindo a lei, evidentemente, pois seña de que se axude da mellor forma posible ao sector. Ainda así, insistimos ou queremos facer fincapé nunha cousa. A mellor axuda para o sector da hostalería sería non haber posto nunca un peche, ou que non nos puxera nunca un peche perimetral, que nunca se pechara a hostalería, que se houbera levantado cando fora posible, xa fai bastantes días e bastantes semanas, e sobre todo o levantamento do toque de queda que o titular da presidencia da Xunta de Galicia puido facer desde o luns 9 de novembro. Extrañanos moito que nos medios públicos deste país todos os días se compara os datos de Galiza a varios niveles cos de Canarias, que é a comunidade que ten os datos máis baixos en canto a incidencia do COVID, pero non se levanta o toque de queda. Digo, o toque de queda que está posto desde as 11 da noite hasta as 6 da mañá, e que queremos que na maior parte das vilas e do territorio galego non afecta en gran medida ao que xa era a realidade, é dicir, entre as 11 da noite e as 6 da mañá queremos que, por exemplo, nunha vila como a Burela, xa non había moito movimento, o toque de queda non afecta moito máis que a perxudicar a hostelería. Esa é a nosa humilde opinión. Entón, creemos que a maior axuda pode ser esa, pero tamén o Concello ten que elaborar unha liña de axudas que sirva e que esteñan en concordancia co que precisa o sector hosteleiro e comercial. Esa é a nosa forma, a nosa opinión a respecto disto. Moitas gracias. Moitas gracias, don Mario. Señor Manuel. Sí, non sei se me escoita ben. Escoítase perfectamente. Sí. Vale. Moitas gracias, señor alcalde. Antes de comenzar a comentar como dixo vostede, este punto informativo, aclararlle a todos as persoas que nos están seguindo agora mesmo ou que nos seguirán en futuros días visualizando este pleno, que este punto non forma parte da orde do día de hoxe, co cal se comete unha nova irregularidade polo parte do señor alcalde, coa connivencia de outras formacións políticas desta corporación. Isto, como poderán comprobar pola forma de falar dos dous representantes políticos, non é máis que un speech político. Non é máis que un speech político, para darse a ver. Agradecemos de todas formas a información tan interesada que nos dá agora mesmo. Ben podería haber feito, se non la quería dar, como fixo noutras ocasións, e convocar a reunión de portavoces para pasárnosla. Pero, claro, na reunión de portavoces non tiña tanto público, e necesitaba público para este speech político. Que lle teño que dicir máis? Pois mire, vostede tivo a reunión cos hostaleiros este martes. Moi ben, está moi ben.
Nós, fíxese vostede, nós tivemos 2 reunións antes da que tivo vostede este martes, concretamente a última o luns. 2 reunións, unha a nivel institucional e outra máis a nivel de partido, con representantes do sector da hostelería. E non anduvemos publicando notas de prensa, non anduvemos sacando fogos de artificio. Simplemente recollimos, como se pode ver na seguinte moción, e nas notas de prensa que sacamos, as necesidades do sector da hostelería. E non andamos facendo publicidade gratuita da formación política. Vostede sabe o que é traballar con discreción? Pareceme que non. Como ve, gústase moito a si mesmo e necesita darse a ver. Falou vostede de transparencia. Bueno, dixenllo nunha ocasión nun pleno. Ten valor vostede a falar de transparencia. Ten valor. De feito, neste mesmo pleno, hai un novo incumprimento da súa famosa transparencia que tanto reclama aos demais. Na seguinte moción, nós pedimos unha información a semana pasada, a principios da semana pasada, e non se nos remitiu, que ten que ver ca moción que vamos a ler a continuación. E non se nos remitiu. E vostede pide transparencia. Bueno, aclararlle tamén á xente que nos sigue que o señor alcalde, Alfredo Llano, tiña puntual información das cuestións sanitarias por parte das persoas responsables desta área. Chamábano, non sei se todos os días, se cada segundo día, e tiña constancia de todos os datos de como se facían os test, de como se facían as ratios, de todo. Outra cousa é que o transmitira, porque lle interesara ou non que houbera balbordo, que houbera espectáculo. Espectáculo interesado, que lle beneficiara a él políticamente. Pero él era consciente de toda a información, de toda. Transparencia. Iso que lle pide vostede a outros, que sí que o fan, xa sabe o que ten que facer. Hai que barrer primeiro a casa dun, señor alcalde. Hai que barrer primeiro a casa dun. E gústanos ver como as dúbidas que mostra tamén o Bloque Nacionalista Galego. Tanto o Bloque Nacionalista Galego como o PSOE. Non sabemos, non temos claro, vostedes apoian aos sanitarios ou non? Apoian aos técnicos ou non? Temos dúbidas pola súa maneira de expresarse, porque todas as decisións tómanse por un comité clínico, como vostedes saben. Máis de 30 persoas que foron publicados. Os seus nomes, as súas procedencias, as súas profesións, as súas especialidades. Apoian os médicos? Non nos apoian? Aclárense vostedes. E por último, só unha cuestión máis. Encántanos ver unha vez máis a boa sintonía entre o PSOE e o BNG. Lástima que non tuveran hai uns meses, hai un ano, cando estaban negociando as condicións do goberno local. Lástima. Pero gústanos ver que triunfa o amor entre vostedes dous. Gústanos moito. Se quere, isto é unha reflexión en alto, vostede é o presidente e alcalde deste concello e preside este pleno, pero se quere seguimos cos puntos da orde do día. Ou se quere pode seguir facendo speech políticos. Como vostede diga, señor alcalde. Moitas gracias. Me vendo, Manuel. Bueno, está ben, aí a exposición que fai vostede, pero sempre se me escapa do rego. Temos que tratar en punto. Aquí fixemos algo que eu penso que é válido democráticamente porque quixemos facer precisamente transparencia. Podíamos non traer este punto aquí, que é unha dación. Encima, podíamos traelo e non ter que explicar nada, porque normalmente nos plenos, ben, non sabe vostede, non se comentan as dacións de conta. Supónse que xa son cuestións que teñen ustedes informado. Pero este era un tema que nos pareceu bon informarlos, derivado precisamente da transparencia. Nosotros tivemos unha reunión o martes e dixemos, mira, vamos a leválo ao pleno para dar unha oportunidade de opinión a cada un dos portavoces. Evidentemente, xa tiveron. Alguén aproveitona e alguén fixo película. De non sei que, de que si a transparencia, que si... Bueno, saliu iso do rego, como suele facer. Pero bueno, vamos a ver unha cousa.
Nosotros queremos, xa o verá, na cuestión médica queremos tamén, queremos que mellore muitísimo, por eso vamos a falar hoxe deso tamén, lógicamente, así que queremos, non? Que non vamos a queremos profesionais, eso non ten nada que ver. Outra cousa é o rigor que se levou, por exemplo, no rigor e a participación, como nos tiñemos en conta uns a outros para facer unha boa labor compartida, desde logo, moi responsable que se fixo no mes de xullo e agora tamén, pero non é o mesmo, non é a mesma transparencia, pero bueno, sí que se nos informaba máis ou menos do que era unha acumulación a 14 días ou que había, ou sabíamos a xente que había hospitalizada, pero non sabíamos exactamente onde foran os contagios, como se produciran, cosas dese estilo. Pero bueno, ahora últimamente sí que estaba vendo, de novo, penso que, porque así o exiximos ou así o dixemos varios concellos da provincia, de que para que non houvese malos entendidos tamén, porque falaba antes o señor Mario da cuestión da perimetraxe, tivemos unha reducción da mobilidade, solamente prácticamente para Burela. Eu expliqueille cada vez que facíamos unha videoconferencia de que non estábamos moito de acordo con eso, de eliminar a mobilidade porque, evidentemente, non servía de moito. Aquí entran e saen prácticamente 1.500, 2.000 persoas todos os días, eso non traía un seguimento que nos dera lugar a pensar nunha claridade sanitaria. Por tanto, dixemos, é mellor sacar un perimetraxe derivado que, ademais, moitos comercios que non son de hostelería podían estar agardando clientes de outros concellos e non se fixo. Pero, bueno, agora espero que todo se encarrile, que vaya de maravilla. Teño que dicir que nosotros sí que fixemos reunións con realmente fixemos tamén compartimos un pouco a responsabilidade de como facer as bases para repartir esos 125.000 euros. Naquel momento falamos cos representantes de ACIA. É certo que non todos os establecementos están metidos nesa asociación, pero era unha referencia. E, desde logo, penso que se fixeron de acordo un pouco cos intereses. Tamén lles teño que dicir que, claro, derivado de onde salían as diferentes partidas, había un tanto por cen nas bases que se iba do capital que se iba a dedicar ás axudas. Un 20% era para gastos de alugamento, por exemplo, para gastos de funcionamento e locais, incluso tamén recollía lixo e auga. Un 51, case un 52 para gastos en adquisición de material de consumible, de desinfección, aquelo todo que preocupaba naquel momento aos establecementos porque tiñan que adaptarse á normativa de seguridade e de control dos clientes e, evidentemente, tuveron que fazer investimentos en ese sentido. Había un 28% para cotas de régimen correspondente á Seguridade Social e a multa profesional. O sea que aquí fíxose un reparto máis ou menos de acorde cas partidas e tamén de acorde cas posibles necesidades. Agora vais a facer, xa tamén quedamos con ele, xa lo comentei, que fixeran, unhas previsións do que podía ser aquelas preferencias. Non quedaron sin conceder 70.000 euros. Nosotros, a nosa intención era concederlos todos. Quedamos sorprendidos de que solamente se gastaron os que se gastaron, porque contábamos con moitísimas máis axudas. De feito, tiñamos limitado a axuda a cada pyme ou cada autónomo en 700 euros, porque dixemos, ten que haber un pouco para todos, pensando que iba a haber moitas máis peticións. Non se fixeron, non se fixeron. Non é culpa nosa que non se pedira máis, non é que nosotros non concedéramos, non. Concederse a todo o mundo que tiña e cumplía. Eso é así. Bueno, é certo que esos 70.000, de alguma maneira irán conformando outra partida para tamén dedicala á subvención e axudarlles, e xa veremos como establecemos esas axudas, que acaba de ben dicir o señor Mario, dunha forma normalizada, normativa e legal. Eso é o que vamos a facer. E, basicamente era isto, non? Dar a dación de conta, ver como se fixaron as cousas, que falamos outro día cos representantes dos hostaleiros, estamos todos, desde logo, metidos no mesmo barco para intentar salir da mellor maneira posible. Eso tanto para os afectados como para o propio Concello. Eu penso que hai que asumir, e hai que asumir responsablemente e de forma legal. Así que xa lles estou informando, a próxima xa quedamos aí para o mes de xaneiro, xa iremos ver a previsión. A previsión sí que vamos facendo, porque evidentemente, cando comezou a pandemia no mes de marzo, penso que fomos un dos concellos que se adiantou a moitas cousas. Estivemos aí. E xa o primeiro que se colocou foi un corpo de voluntarios que axudaron moitísimo
naqueles índices e despois tamén no mes de xullo. Penso que aí sí que se traballou, houve previsións de ter algún tipo de axuda, bueno, que sei, incluso unha foi compartida con vostedes. Así que cando foi a cuestión levada aos orzamentos. Bueno, eso era unha dación de conta, penso que o fixemos, é unha cuestión, un reflexo da transparencia que a nosotros que nos gusta, é unha cuestión democrática de poder participar en este tema. Bueno, pois se lles parece xa vamos ao seguinte punto, que é o das mocións. O das mocións que vamos a comenzar precisamente por esta liña que presenta o Partido Popular con respecto a temas de axudas a diferentes sectores, pero entre eles o da hostelería. Cando queira, que me vai a defender o señor Manuel? Ben, pois, don Manuel, cando queira. Moitas gracias, señor alcalde. Gracias, como di vostede, por volver ao rego. Bueno, dende o Grupo Municipal Popular facemos a seguinte proposta de acordos de carácter fiscal para tratar de axudar aos autónomos e as PEMES de Burela na difícil situación que se atopan e que, por desgraza, se van a topar probablemente no vindeiro ano. E paso a ler as propostas do acordo nesta primeira intervención. Reservar unha partida específica nos orzamentos municipais de cara ao vindeiro ano para un plan de reactivación económica e social para os autónomos e PEMES con domicilio fiscal no noso concello que acrediten na porcentaxe que se acorde unha perda de facturación nos seus negocios dende o 13 de marzo do 2020. Estas axudas municipais serán compatibles con aquelas outras que adopten outras administracións. Destinar parte dos fondos que o municipio reciba do mecanismo europeo Next Generation Europe de non estar recibindo fondos do mesmo solicitalos a maior brevidade para o apoio aos autónomos e PEMES especialmente paralizados no Concello dende o 13 de marzo de 2020, co obxectivo de que podan desenvolverse accións de digitalización e eficiencia enerxética, entre outras elixibles nestes fondos, que lles permitan reactivar o seu negocio. Modificar as ordenanzas fiscais reguladoras dos impostos sobre bens inmobles, actividades económicas e vehículos de tracción mecánica, aproximándoas ao mínimo legal. No caso do imposto de bens inmobles, só se beneficiarían as persoas físicas ou xurídicas nas que concorra a dobre condición de que o titular do inmoble é responsable da actividade económica afectada polas restriccións sanitarias e xa o mesmo. Así mesmo, modificar as ordenanzas fiscais reguladoras das taxas polos servicios de suministración de auga, de saneamento e depuración de augas residuais, de recollida e tratamento de residuos sólidos urbanos ou pola utilización privativa e o aproveitamento especial do dominio público municipal, establecendo unha exención total da que se beneficiarán aqueles autónomos e PEMES con domicilio fiscal no noso concello, que acrediten unha baixa nos seus ingresos ou unha perda de facturación nos seus negocios dende o 13 de marzo de 2020. Así mesmo, tamén se posibilitará nestas mesmas ordenanzas a concesión extraordinaria de solicitudes de aprazamento ou fraccionamento do pago de prezos públicos, tasas locais e impostos municipais. Proceder á devolución das tasas municipais que gravaron as terrazas dende o 13 de marzo de 2020, así como das contías do imposto sobre a construción, instalacións de obras, daqueles titulares de actividades que solicitaron licencia no ano 2020 e que non puderon abrir como consecuencia da pandemia. Flexibilizar temporalmente o uso e ocupación da vía pública, permitindo unha ampliación dos espazos habilitados para a ocupación de terrazas por parte dos locais da hostalaría, así como a instalación e uso de elementos que permitan o seu aproveitamento no inverno, por exemplo, calefactores, cubertas, etc. Axilizar o pago das facturas pendentes, así como reducir os tempos medios de pago a proveedores, especialmente a autónomos e PEMES, e realizar unha campaña institucional intensa, de apoio ao comercio, hostalería e sector empresarial local. Debo aclarar tamén, neste primeiro intervención, que esta moción foi registrada este luns, repito, antes da tremenda información que nos facilitou vostede. Como ve, vai bastante ben encaminhada. E iso é todo o que teño que dicir por agora, señor alcalde. Moitas gracias. Moitas gracias a vostede. Don Mario, quere intervir? Ben,
sorpréndenos de primeira parte, en primeiro lugar, logo, sorpréndenos que se presente esta moción. Vostede dice que recolle o que fixeron chegar membros da Asociación de Hostelería, non se inclúen todos os puntos aos que se referiron os hosteleiros no seu escrito, entón, xa iso nos parece contradictorio. Logo, di que se registrou o LUN, tendo en conta que registraron a moción despois dunha reunión co sector da hostelería, pero claro, que esta mesma moción presentou no PP no Concello de Barreiros a semana anterior xa. Entón, parece-nos raro que se diga que a moción é en base ao que lles fixo chegar ao sector hosteleiro, pero esta moción xa a presentar ao PP antes do outro Concello. Parece-nos extraño, é complicado iso. Vostede terá que explicar como o fixo. Pero, bueno, en todo caso, nos obriga a que valorar a moción e ver se podemos estar de acordo ou non. Entón, agora xa procedo un pouco ao análise que facemos da moción e cal vai ser a nosa valoración e a nosa postura, non? A nivel xeral, creemos que está basada en parte en supostos que non se sabe se se van dar, como poden ser eses fondos europeos aos que se refire, ou supostos sobre os que non se pode chegar a un acordo, como, por exemplo, o que se di sobre as subvencións compatibles con outras administracións, porque aquí só podemos chegar a acordos nunha administración, non en todo. Logo, falase aí de eliminación ou bonificación ou que se deixe de cobrar unhas taxas nas que nós xa viñemos insistindo en que podemos chegar a estar de acordo, pero claro, isto ten que estar informado polos técnicos municipais. Tanto intervención como secretaría ten que indicar a procesualidade do procedimento para facelo. Logo, recalcar outra vez que a iniciativa de competencia en materia económica é do Estado da Xunta, e que son quen teñen que reactivar a economía do noso país, fundamentalmente. E, bueno, insistimos tamén de novo en que as mellores axudas para a hostelería, ao sector comercial, sería non ter sofrido o peche perimetral ao propio peche da hostelería e a eliminación do toque da queda. Que insistimos, é unha medida que a un concello como a Burela só sirve para prexudicar a hostelería, non? Vamos xa aos puntos que presentan como acordos. No punto número 1 podíamos estar de acordo, pero vemos que ao final non é coherente porque falase de axudas que señan compatibles cada outras administracións. Iso non depende só do acordo que tomemos aquí no Concello de Burela, iso dependerá das axudas que outras administracións concedan. Entón, se, por exemplo, nas bases de outras administracións di que non serán compatibles con axudas de calquera outra, xa non vai ser imposible. Eso sexa así, vemos que en iso non podemos chegar a un acordo, porque ese acordo non teria validez. É dicir, de feito, hai veces ou hai circunstancias nas que a lei proíbe que señan compatibles unhas axudas con outras, non? En todo caso, tamén terían que informar os técnicos. Con respecto ao punto número 2, o que viñamos dicindo, trata de fondos dos que ainda non se sabe, bueno, sí, sábese canto vai recibir España, pero non se sabe ainda con certeza, en concreción, canto vai ser a cantidad final, non se sabe canto lle vai corresponder a Galiza e non se sabe canto vai chegar aos concellos. Estás a falar, polo tanto, de diñeiro que polo momento non existe, que é futurible, e que nós queremos que de momento non se pode contar. E, por certo, que falando destes fondos que se pide, que o Concello os pida, claro, chamanos a atención que o presidente da Xunta tuvo unha reunión con representantes do Partido Ciudadanos, que non está representado no Parlamento Galego e non ten case implantación no noso país, pero o presidente da Xunta tuvo unha reunión neste sentido con esa organización, pero non deu información, non se reuniu con representantes dos grupos parlamentarios galegos. Entón, claro, falase destes fondos que hai que solicitalos, pero o presidente da Xunta oculta as súas institucións con respecto a estes fondos aos asociacións políticas que se teñen representación en Galicia. Sí que se reúne para falar deste tema con unha organización como a Ciudadanos que case non ten implantación no noso país. Entón, chámonos a atención este punto, non? Por iso, como vemos que se fala de futuribles, en definitiva, tampouco podemos chegar a un acordo neste punto. Con respecto ao punto número 3, o que vimos dicindo continuamente, aquí hai unha... É dicir, a legalidade española está feita, sobre todo, por outras organizacións políticas, non polo BNG, pero parece que logo é o BNG o que defende o que se respete a legalidade vixente, non? Entón, os técnicos municipais deben informar sobre a posibilidade do procedimento para cada unha das ordenanzas fiscais e impostos. Algúns son obrigatorios ou algún como outros
como o IBI está xestionado pola Deputación, é que a lei dice que non se poden bonificar ou eliminar ao só unha parte, senón a toda a xente que está suxeita a esa taxa ou ese imposto. Entón, nós, se non hai unha información ou un informe claro dos técnicos, non podemos chegar a un acordo nese sentido. No das terrazas, no punto número 4, no das terrazas, xa é coñecido que estamos de acordo en que se esquite, xa dixemos neste pleno, dixémoslo moitas veces antes, con respecto á segunda parte ao outro imposto que se refire a este punto 4, pois repetímonos ao que vamos a decir no punto 3, non? Con respecto ao punto número 5, constanos que houve terrazas desta vila que foron ampliadas, e constanos que hai moitos anos, que hai calefactores e terrazas cobertas en Burela, quer decir, iso que se saibamos xa está permitido. Non sei se o que pasa é que esta moción viña así e non lles deu tempo a adaptar ese punto, pero que saibamos, eso xa está permitido no noso concello. Con respecto ao punto número 6, pois un pouco o que vimos dicindo, na medida do que sexa posible e os técnicos informen positivamente, pois parece-nos lógico que así ten que ser, que é parte unha obriga do Concello, e respecto ao punto número 7, pois é exactamente o mesmo. A unha campaña institucional de apoio ao comercio, hostelería e sector empresarial é obriga tamén do Concello, a promoción da actividade económica como tal. De feito, esa é a competencia que ten o Concello da actividade económica e non outra, non? Por todo, en conclusión, con respecto a esta moción, parecenos que en certos puntos se dá bastante demagóxica, porque non trata con seriedade as ordenanzas fiscais. Aparte, home, o seu grupo e o noso estamos na oposición, e quen ten que revisar e actualizar as ordenanzas fiscais é o equipo de goberno, que supoño que o traerá a pleno sen tardar moito, entón que o equipo de goberno faga o seu traballo, non o fagan vostedes, non? Entón, bueno, en conclusión que todo o que acabo de decir, como hai puntos nos que podemos estar de acordo, pero faltan informes técnicos e outros puntos como o das terrazas e a cobertas, os cofetros, que xa se está a producir, nós neste punto ímonos a abster porque non podemos chegar a un acordo sen a falta deses informes técnicos. Moitas grazas. Bueno, moitas gracias. Bueno, eu non sabía que pasara antes por Barreiros, pero a cuestión é, basicamente, resúmese ben, porque vou dicir unha cousa, eso saben ben, porque o deben de sabelo, que os concellos non teñen por que responsabilizarse de toda a crisis que está traendo o COVID. Todas as desfeitas económicas, sociais e todo eso, os concellos non poden responsabilizarse, dado que non hai capacidade nin económica, nin de persoal, nin moito menos. Procuraremos facer dentro das nosas posibilidades, como é normal, botar unha mão en todo aquilo que se precise, pero asumir xa por sistema, porque dese cuenta que non hai un solo punto, nin un solo, que diga, oiga, que a Xunta de Galicia colabore e se preocupe daquela responsabilidade que lle é directa e despois os concellos que compartan ou polo menos traten de agilizar esas axudas. Pero o que va, usted aquí solamente mete en apuros ao concello, porque facer todo isto tal como está aquí exposto, que aparte é un queda bien co sector, porque, ala, venga, vamos a decir, ala, que se faga todo aí, que se facilite, que se baixe o IBI, que se faga así unhas cuestións sin explicar nin como, nin por qué, nin de que maneira. Isto é imposible. Isto é imposible de facer. Tal como está plantexado, non hai maneira. Por un lado, o que dice o señor Mario, que ten que estar avalado e ter, pois eso, normativa de lei para poder levar para adiante, que estos puntos había que pasarlos a revisalos, lóxicamente, polos técnicos. Pero xa lle digo eu que é imposible asumir todas estas responsabilidades porque non o Concello, todos os concellos, para o Concello de Burela, evidentemente, ten unha serie de cuestións que lle son propias, que debe de atendelas. Facer certas cosas que aquí se explican, como reducir o IBI, cambiar o IBI, repartir, eximir, facer unha serie de detalles, poden complicar o bo funcionamento do Concello. Hai un principio nos concellos que dice baixo ningún concepto se pode meter en débedas. Non pode meterse en débedas. Por tanto, hai que equilibrar moi ben o que é o gasto e o que é o ingreso. E hai que facelo da mellor maneira posible. Evidentemente, non podemos dicir, venga, vamos a atender isto con toda a seguridade, sin comprometer
o que é o equilibrio económico do Concello. É que hai que facer moitísimas cousas, hai unha serie de competencias que lle son propias e evidentemente esas é que temos que atender. Despois hai cousas, claro, como esta cuestión aparece aquí de axudas europeas e dice que se pidan e que tal, que eso vai solucionar a papeleta cando non se coñece, ni se sabe quen é. Eu penso que este está aí favorecendo que a Xunta se tire balóns fora e que estes tipos de axudas debe de procurarlas facer a Xunta de Galicia e axilizalas, porque moito que iba a facer, moito que se vai a entregar, pero de momento me parece que ainda non se fixo nada. E claro, esta é unha, ala vamos quedar ben aí, vamos dicir que hai unhas axudas nexos aí directo en Europa que van ser potentísimas e de momento non coñece ninguén. E bueno, de outro tipo de cousas que xa se están facendo e evidentemente ou xa se fixeron ou van a facer. Realizar campañas institucional, pois mañá vamos a comenzar o alumiado navideño, vai a ser mañá inaugurado ás 6:30, non se vai facer nada, e había pensado facer algo de música, pero vai chover as concadas, como está facendo agora, por eso se vai, pero bueno, por lo menos o que é encendido despois a través de asuntos, a través de medios sociais, a través de telemáticos, a través de internet, xa está facendo unha boa campaña, penso eu, xa se fixo unha campaña potentísima en plena pandemia para apoiar, en eso estamos de acordo, en que hai que apoiar o sector, hai que apoiar todos os sectores, hai que apoiar o povo en xeral, de forma global e de forma que realmente se vexa que tira para adiante. Eso é, sí, o apoio institucional e incondicional de todos nós, de todos, penso que está fora de toda dúbida. Por tanto, nosotros non llevamos a aprobar esta moción. Vamos a rexeitala, primeiro, porque vemos que é un queda ben. Vamos aquí pedir el oro e el moro, pero sin explicar máis nada. Aparte que moitas das cousas, xa lles comentei antes, estábamos facendo e penso que están collendo bon cariz. Por tanto, isto de aquí, eu penso que é un conxunto de puntos para quedar ben co sector, intentar a ver si tal, pero hai cousas que é imposible de acometer. Como se vai perdonar solamente un IBI, que ao mellor ni siquiera o titular, vamos, o que está no negocio, exportando negocio, ni siquiera o seu negocio, e perdonar o IBI a alguén que está cobrando un aluguer. Quero dicir que estas cousas hai que medilas, hai que saber máis ou menos como funcionan e despois mirar hasta onde se pode chegar. Pero non é doado, nin é, hai que entenderlo así, non é responsabilidade do Concello facerse responsable de todo quanto acontece con esta crise económica e social derivada do coronavirus. Nosotros vamos ya rexeitala. Por esa razón, por un lado, porque penso que hai un populismo aí de quedar ben, por outro, que non se sabe de onde van sacar os fondos, nin expoñen por qué, nin nada, solamente sáquese de aquí, sáquese de ali, perdónese desto, fracciones aquelo, pero nada máis. E isto ten que ser un estudio moi riguroso dos técnicos, e penso que moitos destes puntos les iban a tratar. Bueno, pues responda, o sea, continúe usted, señor don Manuel, para a segunda exposición. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Moitas gracias. Nótase que non leu vostede a moción, nin lle interesou. Xa tiña predeterminado o seu voto en contra. Xa o tiña predeterminado. E dígolle porque non leu, por exemplo, no que acaba de dicir agora ao final, o IBI só sería condonado en caso de que o titular do negocio coincidira co titular do local. Notase que non o leu. Fala de queda ben, que ben lle veu a exposición previa. Agora, a xente que nos está seguindo darase de conta porque vostede meteu ese punto sorpresa fora da orde do día para que vostede e o señor don Mario puideran expresar certas inquedanzas que despois matizaron na nosa moción. Fala vostede de queda ben. Por eso, vostede, un especialista en adiar a xente, de trasala, como fai agora cos hostaleiros, emplazándose a xaneiro, febreiro. Así emplazou tamén os comerciantes do mercado ambulante, os traballadores do Concello, coa RPT. Vostede é un especialista nisto. Xa veremos o que pasa. Di que acaba de recoñecer, aquí públicamente no pleno, está grabado, que é incapaz de afrontar esta situación. Acaba de recoñecelo no pleno. Está grabado. Se non é capaz de afrontar esta situación,
oia, xa sabe o que ten que facer. A outra cosa mariposa. Se non é capaz de afrontar esta situación, xa sabe o que ten que facer. No tocante ao que comentaba o señor Pillado, bien, parece mentira unha persoa moderna como a vostede, un rapaz novo, que non sexa coñecedor, sí, bueno, é novo, ainda lle queda moito que curtir. Parece mentira que non sexa coñecedor de que no mundo da globalización, sonalle ese concepto, a globalización, a singularidade é moi complicada. É moi complicada. De feito, cuestións que poden ser positivas para un concello tamén poden serlo para o outro. Non teñen por que ser todos os concellos unha norma distinta ou unha serie de aspectos distintos para intentar reflotar esta situación. Poden ser coincidentes. O que pode funcionar para Barreiros tamén pode funcionar para Burela. Non lle parece, señor Pillado? Pero, bueno, estaremos atentos á súa orixinalidade. Preocúpanos ver, sinceramente, no señor Llano non esperábamos outra cousa, pero preocúpanos ver no Bloque Nacionalista Galego, señor Don Mario, que as excusas que atopa constantemente, para non apoiar as mocións que son boas para o pobo de Burela cando son presentadas polo Partido Popular. Preocúpanos, pero moito, Preocúpanos porque vostede focaliza unhas siglas e non se dá de conta que o Grupo Municipal Popular representa a veciños e veciñas de Burela. Non se dá de conta. Non é consciente. Dice que sí, pero non é consciente. E sempre busca algunha excusa para non apoiar as medidas que son boas para Burela. Fala dos técnicos. Fala de avais técnicos e tal. Tamén nos sorprende moito iso, señor Pillado, que fale vostede dos técnicos e, neste caso, os técnicos municipais. Cando vostede unhas veces falles caso e outras veces non lles fai caso. Vostede excúsase sempre nos informes técnicos, pero unhas veces falles caso e outras non lles fai caso. Quere que lle lembre cando apoiou co seu posicionamento a devolución do aval a Géseco? Quere que yo recorde o que dicía o informe de tesourería? Contrario a esta devolución. Sí, era contrario, sí. Faltaba a documentación. Dicía claramente, home, se quere paramos o pleno un 5 minutos e busco e enseño, non teño ningún problema. Faltaba un documento que acreditara a devolución dese aval. E máis, o contrato que firmou, que asinou o señor alcalde, estaba incumplindo a cláusula, non sei se era a 25 ou a 26, na que tiña que figurar ese documento que reclamaba a tesourería. E vostede apoiou esa devolución co seu posicionamento. Vostede e os seus compañeiros. Quere que lle recorde o que dicía o informe de intervención nun dos últimos plenos que tivemos, no da aprobación da conta xeral? Quere que lle recorde a cantidade de irregularidades que aparecían nel? E vostede, co seu posicionamento, apoiou esa conta xeral. Oia, de verdade, quere xogar a isto comigo? De verdade? Bueno. Polo demais, non nos sorprende para nada esta postura que teñen, pero, bueno, o noso Concello debe traballar coa máxima lealdade e coordinación coas restantes administracións, sendo sensibles ás graves dificultades económicas que están sufrindo moitos autónomos e PEMES, dedicados a servicios como o do comercio, a hostalería ou outros, que viron reducido dun xeito importante e significativo a súa facturación. O señor alcalde, é urxente que todas as administracións, cada unha, dende o seu ámbito, señor alcalde, dende o seu ámbito de competencias, adopten medidas de emerxencia para non agravar o amparo e a crise económica. Dende este Concello tamén debemos achegar liquidez a estas PEMES e autónomos, minorar a carga impositiva que están soportando, establecer unha moratoria no pago de determinados tributos, apoiar institucionalmente ao tecido productivo local e axilizar ao máximo a tramitación administrativa de licencias ou adaptacións das mesmas, así como os prazos de pago aos proveedores, co obxectivo claro de que a recuperación económica e social se produza a maior brevidade posible. Por conseguinte, o Grupo Municipal Popular do Concello de Burela presenta esta moción. É unha moción lícita, xusta, razoable, e é unha moción que, como vostedes din,
sería un pouco extraño que algúns concelleiros non apoiaran a mesma. Alá vostedes se non queren apoiala. Todas estas propostas que trasladamos e que ninguén pode negar son totalmente de xustiza. Señor alcalde, repítollo, se non se ve capaz, xa sabe. Vostede creo que era unha persoa que sabía moito da formación. Se non se ve capaz, xa sabe. Vale? Moitas gracias, señor alcalde. Gracias, don Manuel. Don Mario, quere contestar algo aí? Si, ben, simplemente por alusión, xa moi brevemente, para non alargar o pleno, eu emplazo a que se tenga unha acta de algún pleno no que se recolla que un membro do grupo municipal do BNG vota no sentido contrario dun informe que nas súas conclusións informe desfavorablemente, que o exprese e acto seguido vai á Fiscalía. Pode vostede ir á Fiscalía. Unha cousa é que os informes recollan irregularidades e outra cousa é que os informes na súa conclusión final informen desfavorablemente. Creo que eu non coincide con vostede en que son tan novo, pero, bueno, vostede é algo maior que a min, xa é bastante maior para entender e xa aparte vostede tamén é técnico, vostede sabe o de sobra. Entón, se vostede considera que en algunha ocasión os membros deste grupo municipal cometeron algunha irregularidade, xa sabe, como dice vostede ao señor alcalde, xa sabe, directo á Fiscalía. Creo que é importante que aclaremos eso, porque pode preguntar aos técnicos municipais deste concello a cantidade de veces que eu e os meus compañeros fomos aos seus despachos e falamos con eles para preguntar e asegurar cousas acerca dos seus informes. Entón, non confundir cousas. Unha cousa é que recollen irregularidades e outra cousa é que se vote en contra de que un informe que seña desfavorable. Así que mira ben é mellor que mira ben as súas palabras. Moitas grazas. Moi ben, moitas gracias. Falaba vostede de formación, don Manuel. Vostede creo que confunde. Eu dixenlle e digo, e volvo a repetilo, e así explicarei onde faga falta, que os concellos non teñen potestad para facerse cargo de moitísimos problemas que está acarreando a crisis. Pode colaborar, eso sí, pero non ten nada que ver a capacidade ou non de alcaldes e concejales, senón de a propia normativa que regulan os dos concellos. E falando de formación, había un alumno que solamente sabía o dos celtas, dominaba o dos celtas como está mandado. Chegaba un examen, preguntaban os romanos, dicen, los romanos, tal, pero é que los celtas eran anteriores a los romanos, e los celtas eran pipi. E usted tamén aproveita a coyuntura para salirse do punto, porque non sei a que ven, ahora, si va a ser, si dá informes, si non sei que, se fixeron. O sea, usted trae o seu guión, independentemente de que se fale dunha cosa ou de outra, usted vai dicir o que vai dicir. É solto. Estábamos falando dunha moción que ustedes presentaron no seu conxunto que beneficia a hostelería, aos pymes e aos autónomos, e creo que argumentamos ben as nosas razóns. Eu digolle que isto é imposible de levar adiante sin un informe previo. Eso foi o que lle dixen. E despois que non ten que asumir, isto é inventar, isto está moi ben, redactar aí, vamos a poñer, isto quedamos moi ben, e desde logo xa nos apartámonos e despois xa que se encarguen, que se teñan que encargar de levar para adiante. Estou explicando un pouco o que ocurre. Bueno, total, ahora usted se quere rematar, remate da moción, vamos a votarla e xa está. Don Manuel? Sí, gracias, señor alcalde. Ben, señor Pillado, altérase vostede moitas veces cando lle toco así a fibra sensible, non se preocupe. Non é con mala fe, xa o sabe vostede. As palabras que eu pronuncio aquí, as verbas que digo, están perfectamente medidas. Eu sei moi ben o que dixen. Xa veremos o que din algúns organismos supramunicipais en breve, xa veremos. Sorpréndeme, señor Pillado, que despois do speech político que soltou vostede, haberá que medir os minutos que utilizou, agora pida brevidade para non alongar o pleno. Sorpréndeme bastante. Isto que traemos aquí, señor alcalde, xa o tiña que ter traído vostede. Xa en varios meses, pero particularmente no mes de novembro, que é cando se nos dixo que se ian revisar as ordenanzas fiscais. É máis,
Eu lembro que se nos dixo que se ia contar con nós, igual que se ia contar con nós para os presupostos. Ata en 5 ocasións nos dixera iso dos presupostos. Ao final, bueno, foi por libre. Moito nos tememos que tamén para o tema das ordenanzas fiscais vai por libre. Por iso traemos aquí esta moción, para lembrarlo. Non só o goberno autonómico, tanto as diputacións como os concellos, deben afrontar e impulsar tamén medidas para axudar ao sector a través de iniciativas como axudas directas. Axudas directas. Na nosa moción solicitamos unhas axudas directas do Concello compatibles con outras, as que se podan facer compatibles, naqueles negocios de autónomos e PEMES, que xustifica unha perda de facturación desde a data de declaración por parte da Xunta de Galicia do estado de emerxencia sanitaria, concretamente o 13 de marzo. Solicitamos destinar parte dos fondos, destes fondos que vostede descoñece, polo tanto, seguro que non figuran aquí, a pesar de que foi unha información que solicitamos a semana pasada e que non se nos remitiu, unha vez máis fai gala da súa transparencia, esta é a súa transparencia, os Next Generation Europe, todo o que sexa bo, se hai uns fondos novos que pode usar o Concello, por que non usalos? Ou vai a facer vostede como a orientadora laboral, a praza de orientadora laboral e deixala escapar? Deixar escapar eses fondos? Ou como os cursos de formación que deixou escapar estes últimos anos? Vai renunciar a todo iso? Modificar as ordenanzas fiscais para dotar de máis liquidez a aqueles autónomos e PEMES que están sufrindo unha perda de facturación desde a declaración do estado de emerxencia sanitaria. Propoñemos 3 medidas moi simples, reducir as contías do imposto de actividades económicas, do imposto de vehículos de transmisión mecánica e imposto de bens inmobles. Desta rebaixa non se beneficiarían os titulares de locais arrendados a hostaleiros, aproximándoas co mínimo legal. Eximir do pago das tasas de saneamento, auga, lixo, vados, terrazas, etc. Aos sectores que máis afectados estuveron pola pandemia. Habilitar concesións extraordinarias de solicitudes de aprazamento ou fraccionamento de tributos. Devolver as tasas de terrazas dende o 13 de marzo, así como as contías do ICIO a quen non puido abrir como consecuencia da pandemia. Tan injusto é iso. Dende a Administración Municipal tamén temos que ser sensibles mentres existan restriccións, temporalmente, a aquelas solicitudes de ampliación de espazos para o uso de terraza ou para o seu aproveitamento. Calefactores e cubertas, señor Pillado. Para a ampliación. Nos meses de inverno. Apoiar, mediante campañas institucionais, pero verdadeiras campañas, non fogos de artificio, ao tecido empresarial e local para axilizar no máximo do posible o pago de facturas pendentes. En definitiva, todas as administracións deben de implicarse, señor alcalde, de forma clara cos autónomos e PEMES do noso Concello, dentro das competencias e posibilidades. Volvo a repetir por si acaso. Dentro das competencias e posibilidades. A ver se queda claro. Debemos aportarlles liquidez, fomentar agora máis que nunca o consumo dos nosos concellos. Nos nosos concellos. E amosar sensibilidade no cobro das tasas e impostos locais, así como nas solicitudes que redunden nunha mellora dos negocios. Isto parecelle vostede mal? Fíxense se viñan coas ideas predeterminadas, que nin siquiera se pararon a valorar esta moción, que nin siquiera foron quen, a pesar de recoñecer que había algúns puntos que estaban ben, de recoñecer un encaixe para facer unha posible modificación da moción, como se fixo noutras ocasións, para sacala adiante. Pero vostedes é o de... Como era? No es no. Como lle dicía o presidente do Goberno Central. No es no. Era, señor alcalde. Era así. Bueno. Vostedes saberán o que fan, alá cada un coas súas responsabilidades. Despois non se queixen. Moitas gracias, señor alcalde. E ben, Manuel, pero usted ven aquí a reñir, non máis. Ten que tomar unhas interpretacións, se interpreta, o que sei, aí usted inventa e desfai, o que sei, ten aí unha cuestión rara, digo yo de verdade.
Vamos a ver unha cuestión que quero que quede tamén aquí aclarada. Acaba usted de dicir, porque está alargando, amenazando, facendo cosas aí, pois amenace usted a Xunta de Galicia, porque acaba de dicir que orientador laboral que non quixemos telo. Foi a Xunta de Galicia que non votou e rexeitou. Por qué? Porque as nosas condicións que tiñamos postas nas bases non elas aceptaron. O sea que eles mesmos renunciaron aos profesionais que nosotros contábamos que valían perfectamente. O fixo a Xunta de Galicia. Vai usted e dígalles, e reclámelles, como está facendo o señor Mario a min, e analice. Outra cousa, os dos cursos de formación é curioso. Cursos de formación que os concellos tiñan antes unha facilidade enorme. Para iso se fixo aquí a escola de formación. Por qué? Porque había cursos de Plancía e outros que eran interesantísimos, que tamén tuven a ocasión de participar e colaborar neles. Bueno, pois agora danlle preferencia a empresas para que fagan os cursos. A cuestión privadas. Vai usted e ríñalles ali. E non veña dicindo que temos que facer o que deixar de facer para o contexto de minimizar este estropizo que está provocando o coronavirus. Eu xa dixen, e volvo a dicirlo aquí, esta cuestión hai que solucionala con capacidade e chegar a solucións, pero a quen correspondan e donde correspondan e entre todos axudar, lóxicamente. Pero ten que haber un equilibrio extraordinario entre que é a seguridade sanitaria e o que é a actividade socioeconómica. Nosotros sí podemos estar aí cubrindo parches, pero non, aquí ten que haber unha solución global, integral, muitísimo mellor, moito máis interesante que solamente pensar a ver en que pode axudar o Concello, que pode axudar a Xunta. Temos que buscar a maneira entre todos. Senón vai ser moi difícil, cando empeza a haber moitos furados, intentar tapalos todos porque vai ser moi complicado. Eso me refiero eu. Que os concellos pois teñen as capacidades que teñen e non hai outra. Bueno, vamos a pasar a votar esta moción porque xa penso que está suficientemente debatida, pasando por 30 ou 40 temas que non tiñen que ver nada con esta moción. Como que non? Don Manuel xa acabou o seu tempo. Este te interviu outra vez na moción, eu declareille o que vostede me dixo e vamos pasar á votación. Se non queren votar, usted non quere votar. Dice que non quere votar. Agora dice que sí. Don Manuel, acabe xa, pero acabe ceñindo o punto para rematar. Non vamos a estar aquí facendo outro tipo de cuestións que non importan. Gracias, señor alcalde. Só por alusións. Quería entender que eu cerraba a moción. Sempre se fixo así, non? Sempre se fixo así. Non, señor Pillado. Fixos así ou non se fixo así sempre? Xa o fixo. Sí. Nós entendemos que o lógico é que remate o grupo que presenta a moción. Pero vai rematar, xa remata. Non hai regulamento. Non rematei. Quere rematar vostede. Se me piden que interveña, déxeme intervir. En todo caso, non sei se quere pronunciarse o secretario e quen ten que finalizar. No. Xeralmente, quen finaliza é quen presenta a moción, baixo o noso criterio. É certo que ten que finalizar, pero xa penso que se finalizara. Se eu lle contestei porque botou aí unha... Pero ahora voulle contestar eu e voulle explicar á xente que nos está vendo a realidade do que vostede acaba de dicir. A realidade. Os cursos de formación, señor alcalde, hai que traballalos, hai que pelexalos, hai que buscar os cartos, neste caso, para facelos. E no tocante ao tema da orientadora, para que o sepa a xente, nas bases hai un plazo de recurso. Vostede, cando mandou os candidatos un tras outro que lles foron rexeitando, vostede puido recurrir. Tiña uns días para recurrir. Non recurreu. Desistiu, renunciou, rehusou. Quere que lle digan máis sinónimos? Non o fixo. Eu se quere riño a Xunta, non teño ningún problema, Non teño ningún problema. Pero é vostede quen rehusou a facer esa reclamación. Deu unha por perdida. Supoño que igual que os fondos estes que lle mencionaban na nosa moción, Supoño que igual, pola súa maneira de expresarse. Acostúmese a dicir verdades. Xa sabe o que pasa cos coxos. Mire, solamente por alusións. Na plaza da orientadora ten que saberlo todo o mundo. Pasouse a primeira que ganara que era o exame, ganou a plaza. Pasouse a Xunta e dixo que non, pasouse a segunda e dixo que non, pasouse a terceira e dixo que non. Pasámolas todas hasta que dixemos, xa non hai posibilidades porque é imposible. Eso foi así. Bueno, vamos a proceder á votación da moción. Votos a favor. Xa está rematado ou cantas veces quere rematar? Pero vamos a ver. Vostede está dicindo que non había un plazo de recurso e que vostede rehusou ese recurso.
que quere dicir para rematar? Diga que no, atrevas a dicir que no, que quede grabado. Mire, dúas cousas. Unha delas, primeiro, vamos a ceñirnos. E agora vamos a ceñirnos. Antes no, cando fixo o speech político. Estou dicindo que vamos a ceñirnos a levar isto é unha cuestión seria, un pleno é unha cuestión seria. Está facendo aquí, parece ser que parece un pouco, levamos, claro, notamos de falta que estén abertos os bares e parece que hai un comportamento o que había antes nos bares. Usted intervén cando lle dá a gana e así non podes. Non sei que quere cerrar, pois cerre cicatriz da súa moción, pero cerre xa para pasar a votación. Por alusións persoais, que acaba de facer unha alusión persoal, vostede debe saber máis que a min de bares, Vostede bastante máis. Parecelle ben así? Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, vamos á votación desta moción. Votos a favor? Xa os ten contabilizados, señor. Sí. Votos en contra? Está contabilizado. 6 votos en contra. E abstencións? 3 abstencións. Perfecto. Bueno, pues pasamos entón a seguinte moción, que é unha proposta polo Grupo Socialista sobre a cuestión de implantar máis poñer máis instalacións deportivas nos diferentes colexios e institutos. Don Ramiro, cando queira. Ramiro, non se escoita, Ahora? Ahora, sí, ahora sí. Vale. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, pues traemos esta moción debido á problemática que nos está surxindo no tema das instalacións deportivas. Como ustedes saben, pues, en Burela pues, temos a sorte de contar con moita mocidade, con moita xente que practica deporte, e a verdade que as instalacións deportivas que temos cobertas, como poden ser o pabellón Vista Alegre dos institutos e máis o dos castros, pues, non temos capacidade pues, para que toda esa xente que quere facer deporte pues, o poida facer. Cada ano, cando nos poñemos xanto co técnico de deportes, con Iván, nos poñemos a repartir os horarios dos pabellóns, pues, a verdade que é moi complicado pues, poder darlle cabida a toda esa actividade que nos solicitan e, ademais, a unhas horas pues, as adapten do mellor xeito posible pues, aos deportistas. A parte disto, tamén é unha enquedanza que nos trasladan as direccións dos colegios, que non teñen capacidade pues, para facer as súas horas lectivas, neste caso de educación física, a cuberto, e por eso pues, nosotros pues, propoñemos, neste caso, a Consellería de Cultura, Educación e Universidades, que é a responsable dos centros educativos, pues, que vaya facendo unha planificación pues, para poder ir cerrando ou poñer unha coberta a todas esas pistas deportivas, co que amañaríamos pues, en moita cantidade, seguramente pues, a totalidade do problema que temos todos os anos pues, para agilizar o máximo posible, para darlle a todas as actividades un sitio coberto onde poidan facer pues, os entrenamentos e bueno, tamén practicar a ensinanza, e por eso pues, pedimos a Consellería pues, que faiga un plan para ir cubrindo esas pistas. Nosotros plantexamos que seña de ano en ano, empezando con este ano, porque xa se plantexen pues, cubrir unha desas pistas que dos colexios públicos a máis de ensinanza secundaria que temos no pobo. Eu penso que eso aliviaría moitísimo pues, o uso dos pabellóns polideportivos e poderíamos acoller incluso algunha actividade que non podemos acoller ahora mesmo en Burela. E este ano, pues, que é máis agravada aínda, posto que o uso de instalacións deportivas pues, está moi limitada polo tema do COVID, e estamos tendo pues, a desgracia que por culpa do COVID pues, hai unhas escolas deportivas, como son as de Burela Fútbol Sala, que non están tendo actividade, pero se esas escolas chegaran a ter actividade, pues, a verdade que íamos ter moitos problemas para poder pues, acoller pues, toda a actividade deportiva que temos en Burela. Ese é o resumen do motivo da moción, e nosotros o que pedimos é, como acordo,
sería instar a Consellería de Cultura, Educación e Universidades a que no ano 2021 aprobe e execute para cubrir a pista deportiva de unha das instalacións deportivas dos centros de educación, de primaria ou de secundaria, a que, según as necesidades que falen coa dirección, pois a que crea máis conveniente pola premura ou polo criterio que a propia Consellería determine. Instar tamén a Consellería de Cultura, Educación e Universidades que garanta que na presente legislatura, eso, o que falábamos antes, que cando menos unha desas pistas no ano 2021 esteña coberta, e tamén instar ao Concello de Burela, neste caso, a que poña a disposición da Consellería de Cultura, Educación e Universidades, en caso de precisalo, que supoñemos que terá un equipo técnico moito máis potente que o noso, pero en todo caso, nosotros ofreceríamos a Oficina Técnica do Concello para a realización de proxecto, facer labores de asesoramento ou calquera outra necesidade que lle pudera surxir a Consellería de Cultura, Educación e Universidades con respecto ao proxecto de execución das obras ou calquera problema técnico que puderan ter ou dúbida en tema urbanístico no que fixera falta. Isto é a moción que traemos, é o que pedíamos, que entendemos que é unha moción moi razonable e eu penso que non debería haber ningún tipo de problema para que aprobáramos por unanimidade, porque todos somos conscientes da problemática que temos cos pabellos. Moitas gracias. Teño que dicir que esta moción é unha emenda presentada polo PP, pero vamos a traballar o tema e despois xa, cando decidamos ao final votar a emenda e despois a moción, pero, bueno, por lo menos falar do tema e incluso a justificación que argumentan en cada unha emenda, por exemplo, sin máis rico, sin pasar a empezar a votar antes a emenda se se vai a pasar ou non, ou a moción se se vai a pasar ou non. Penso que é bom falar antes desto. Don Mario. Grazas. Entendo que xa debatimos, logo, debátese todo xunto e xa temos en conta a emenda logo. Ben, nós esta temática é unha demanda que xa fixemos no anterior mandato, por iso tamén a incluímos no noso programa electoral das pasadas eleccións do 2019. Creemos que sería interesante que se procedera a cubrir as pistas deportivas que hai abertas no noso concello, as que pertencen aos centros educativos, a saber, hai dúas no Vista Alegre, hai dúas unha no Colexio Virxe do Carme, hai unha dobre que no Monte Castelo e outra no Perdouro. Estamos de acordo coa moción. En canto á emenda do PP, é que paso a analizala, pero hai cousas que non podemos estar de acordo, porque dícese que o Concello faga a obra da coberta da pista do colexio, a pista do colexio, que o colexio é de titularidade da Xunta, quen ten que acometer a obra é a Xunta. Entón, nós, como estamos de acordo, quen acometa as obras en conxunción, en coordinación co Concello e cos centros, se xa a Xunta non podemos estar de acordo deso. Sei que xa que é unha oferta que fai a moción do PSOE da Oficina Técnica do Concello, pois se fixera falta, que podese utilizar para a elección dos proxectos, pero que ten que executar as obras entendemos que é a Xunta de Galicia. E a parte ten que facer en coordinación coas direccións dos centros, que son os que mellor saben como ten que ser a obra. De feito, por exemplo, nós podemos parecer que o máis acaecido ou o que mellor pode quedar ou que pode ser máis útil é cubrir a pista do Monte Castelo, porque ten unha parte con, digamos, de pista de fútbol sala ou balonmano, outra parte con canastras de baloncesto, e a parte de un espacio no medio no que podríase deixar para almacén ou incluso vestuarios que tamén lle axudarían ao instituto, pero ao mellor desde un punto de vista técnico non é a máis fácil de facer ou hai máis outro tipo de problemas polos que non se pode facer. Por iso ten que ser os centros en coordinación co Concello e sobre todo coa Xunta quen informen de como deben ser as obras e de que obras se deben facer. E logo, claro, que aquí semella que a emenda é como se a emenda do PP é como se se erguera o Grupo Municipal Popular en interlocutor entre o Concello e a Consellería, cando é un papel que nós creemos que non lle corresponde. É dicir, non se pode misturar, os cargos institucionais as institucións cos cargos políticos ou as organizacións políticas. Quen ten que coordinarse dentro das súas relacións institucionais é o Concello de Burela coa Consellería de Educación. E tendo en contra a opinión dos centros, que son os que saben mellor como ten que ir as obras, pero o Grupo Municipal Popular non pode aproveitarse da situación
no seu propio beneficio, que é o que, digamos, esa organización política, o BP, soe facer sempre, non? Intentar aproveitarse das institucións nas que goberna para recoller réditos políticos. Nós queremos que eso non é a forma de proceder por esos dous motivos, porque queremos que a obra do colexio tenha que pagar a Xunta de Galicia, porque é titular da mesma, e que quen ten que coordinarse ou configurala coa Consellería de Educación e escoitando as direccións dos centros. Por iso nós vamos votar a favor da moción. Moitas gracias. Moitas gracias, don Manuel. Sí? Sí. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, acabamos de asistir a un novo sume nas súas irregularidades plenarias. En teoría, teríase que estar falando da emenda, como é de recibo, e, curiosamente, fálase da emenda sin haber feito lectura da mesma. Algo realmente sorprendente no histórico dos plenos de Burela. Un novo suma e sigue, señor Alfredo. Moi ben. O Grupo Municipal Popular presenta esta emenda para que o Pleno do Concello de Burela adopte, se procede, os seguintes acordos. E paso a lelos, para que a xente sepa de que estamos a falar, algo que se debería de haber feito antes da intervención de ningún dos voceiros. Vale? O alcalde adoptará as medidas oportunas para que en que o prazo de 2 meses a oficina técnica do Concello, un prazo acotado, non se fala de vaguedades, un prazo acotado, redacte os proxectos básicos de cobertura, incluindo memoria valorativo, das pistas polideportivas seguintes: o CEIP Vista Alegre, o CEIP Virxe do Carme e o IES Perdouro. Vale? O alcalde incluirá nos orzamentos municipais para o ano 2021 a contía oportuna para acometer a obra de cobertura da pista CEIP Vista Alegre. A contía oportuna, señor Pillado. Isto non quere dicir que teña que facer el a obra. Vostede sabe que as colaboracións entre administracións para executar obras son habituais e que poñen un tanto por cento da contía final. Vostede sabe. Pero, bueno, interesa dicir outra cousa, está ben. O alcalde daralle traslado á Consellería de Cultura, Educación e Universidades do proxecto da pista polideportiva IES Perdouro. E, por último, o último punto que poñemos na moción é instar á Consellería indicada a que acometa durante o ano 2021 as obras de cobertura da pista do IES Perdouro. Vale? Ben. Vostede, señor alcalde, debería de retirar esta moción. Iso sería o oportuno. Isto é unha reflexión, non un consello. Eu non son quen para darlle consellos a ninguén. Ou de presentala telo feito con outros acordos. Acordos concretos, non vaguedades, concretos. Non nos negará que resulta sorprendente que vostede, que tamén é o alcalde, vostede é voceiro do Partido Socialista, mas é alcalde. Non hai que esquecelo, presente unha moción na que insta ao Concello que vostede preside, algo que resulta realmente contradictorio, pero, bueno, diso sabe vostede bastante de contradiccións. A moción que vostede presenta e asina como voceiro do seu grupo é unha emenda á totalidade. Fíxese ben o que lle vou a dicir. Unha emenda á totalidade da súa xestión. Da xestión do Concelleiro de Obras e Deportes, e fíxese tamén. E tamén unha emenda á totalidade da xestión do Concelleiro de Educación. Fíxese, 3 en 1. 3 en 1. E todo no referente a esta materia que estamos a tratar agora mesmo. Emenda á totalidade á xestión do Concelleiro de Educación, o señor Díaz, porque este señor só está para organizar actos culturais, tal e como pudemos comprobar. Pero en materia de educación nin está nin se lle espera. E o mesmo pasa en materia de sanidade, da que tamén é concelleiro. Outro día vimos unha foto de 2 concelleiras que foron a visitar o centro de drogas, pero o señor Díaz non estaba. E iso que este centro depende da súa concellería. É tamén unha emenda á totalidade da xestión do señor Fernández Rei.
como concelleiro de Deportes e de Obras, xa que os proxectos básicos para a cobertura das pistas é algo que se pode acometer dende a oficina técnica do Concello. Iso quere dicir que nos últimos 5 anos non fixo ninguna previsión. Non se sabe cales son as necesidades máis imperiosas nos centros educativos de Burela. Non se fixo ninguna previsión. Tamén resulta sorprendente que vostede, despois de 5 anos, aínda non teña feito ningunha xestión sobre a cobertura das pistas polideportivas. Resulta realmente sorprendente. Nin fixo ningunha actuación ao Concello, nin fixo ningunha xestión coa Xunta. Non temos constancia diso, e preguntamos, non temos constancia diso. Non nos sorprende porque, por exemplo, despois de 2 ou 3 anos, aínda nada se sabe da ampliación do pabillón Vista Alegre. Non se sabe nada. Acórdase canto o vendeu? Iso tamén o adiou bastante, non? Un experto. E mire que vostede leva falado dabondo sobre o asunto, titulares deron. Tanto que se traballara tanto como fala, xa podía estar feita. Feita e ben feita, E o Concello, señor Llano, ten que comprometerse. Estamos de acordo en pedirlle á Xunta que cubra as pistas dos institutos, pero o Concello pode actuar nos colexios de infantil e de primaria. Pode actuar. Por iso queremos que vostede se comprometa e poña cartos nos orzamentos do ano 2021, tire de remanente, dese remanente que tanto presume, sabe? Ese que tamén tanto anuncia na prensa. Ou así nun convenio coa Diputación, por exemplo, como fan outros concellos da nosa contorna. Se o Grupo Municipal Socialista quere instar ao Goberno Municipal Socialista de Burela, é dicir, se vostedes se queren instar a vostedes mesmos, instense a traballar por Burela e facer menos fogos de artificio. Instense a non facer política de todo e por todo. Instense a contar a verdade de vez en cando, só de vez en cando. Mire se somos pouco exixentes con vostede. Instese a ser algo máis transparentes. Transparente, señor alcalde. Só un pouco máis. Se non teñen nada que ocultar, que problema teñen en entregar a documentación que lles solicitamos? Que problema hai? Se non hai nada que ocultar, que problema hai? E, finalmente, instense a cometer menos presuntas irregularidades tal e como se reflexan nos diversos informes dos técnicos municipais. Intervención, tesourería ou secretaría, por exemplo. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, sigo este reñindo aí. Vamos facer un pouco de historia. Primeiro voulle deixar a don Ramiro e despois vou explicar un pouco o que é o acontecer das instalacións deportivas. Don Ramiro, cando queira. Moitas gracias, señor alcalde. Eu, de verdad, estáse demostrando que, evidentemente, aquí hai alguén que non se entera de que vai esta vaina. O sea, está criticando co alcalde. Isto é unha moción do Partido Socialista, do Grupo Socialista. O Grupo Socialista é un partido político igual que o Partido Popular. Entón, poderá facer as mocións que queira e estar a quen queira. O sea que non sei onde está o problema deso. Señor Rouco, usted que é? O concejal dos veciños de Burela ou é o delegado da Xunta en Burela? Porque dá a impresión que vostede é o delegado da Xunta en Burela. Porque trae esta moción aquí, non sei como non lle cae a cara de vergonza. Non sei como. Os favores, xa sei que hai que pagalos, pero que non paguen os veciños de Burela. Os veciños de Burela non teñen por que pagar favores de nada. Pedirlle aos veciños de Burela que faigan unha obra nunha instalación que non lle compete, a usted parece que iso é de recibo. A usted parece que é de recibo que os veciños de Burela gasten cartos nunha instalacións que non son da súa competencia. Me parece, desde logo, ríese dos veciños de Burela. Usted o que está facendo aquí é ríese dos veciños de Burela. Vostede é o delegado da Xunta en Burela. Vostede non é concejal de Burela. Vostede non mira polos intereses dos veciños de Burela. Haberá que pedirle á Xunta que faiga esas obras. Nosotros o que pedimos é, se lle fai falta algún tipo de asesoramento, que a oficina técnica de Burela lle asesore ou lle axude en todo o que seguramente non lle vai facer falta. Estou segurísimo que ten moita máis capacidade o equipo técnico que ten a Consellería que os técnicos de Burela. Pero seguramente que conoce a mellor Burela os técnicos de Burela que non os da Consellería. E por eso estábamos aquí
a que lle axudaran a redacción deses proxectos. A parte, non se lo pierdas, cómese o Monte Castelo. Aquí o Monte Castelo entendo que entende que non hai que facer aí a coberta. Aquí fala de Vista Alegre, Vixe do Carme, Perdouro. Entendo que o Monte Castelo dá por feito de que non necesita eso. Ademais, atrévese a poñerlle un plazo da oficina técnica para facer estes proxectos, 2 meses. Oiga, mire, eu penso que estaría ben eses 2 meses, acepto eses 2 meses, fíjese ben. Que a Consellería se compromete a que poña os cartos encima da mesa para facer o proxecto, e eu garantizolle que a oficina técnica de Burela en 2 meses teñe feito o proxecto. Si fai falta, Eso garantizo yo porque, ademais, temos xente moi válida na oficina técnica. Precisamente por eso tamén o poñemos a disposición. Bueno, dito, usted cambio chip. Usted non é o delegado da Xunta en Burela. Usted é un concelleiro do Partido Popular que ten que defender os intereses de Burela, dos veciños. O que non ten que facer é dicir que os veciños de Burela lle fan unha obra á Xunta de Galicia. Cal vai ser a seguinte? Que nos vai dicir? Que temos que facer a depuradora nosotros tamén? Será eso o seguinte? Porque, claro, a Xunta evidentemente non quere facela. Evidentemente con 300.000 euros non sei se eso chegará para facer a depuradora. Que vai, pedirnos nunha seguinte moción que fagamos nosotros a depuradora? Igual o que pretende usted é eso. Pero dígalle aos veciños. Señor Rouco, céntrese un pouquiño. Os favores seus, que non teñen que pagar os veciños de Burela, pague os vostede, pero non os veciños de Burela. E de momento nada máis, señor alcalde, moitas gracias. Ben, don Mario, quere intervir? Sí, varias cousas. Aclarar, primeiramente, que o centro é de drogodependencias, non de drogas. Creo que é importante aclaralo. Logo, con respecto ao que se dixo sobre o pabellón, nós tampouco nos olvidamos do pabellón, evidentemente. Foi un acordo unánime ao que se chegou tanto no pleno deste Concello como na Deputación a iniciativa do BNG, pero claro, nin na Deputación de Lugo nin na Xunta de Galicia nunca se comprometeron partidas orzamentarias nin cartas para o pabellón. Entendemos que a situación agora é complicada coa pandemia, pero seguimos pendientes, xa sabemos que o Concello ou o equipo de goberno prefire a reforma antes que un novo pabellón, para nós seguimos traballando e seguimos pendientes de que iso se leve a cabo. Con respecto ao propio tema da moción, claro, isto xa é a cuadratura do círculo. Dicir que nun convenio entre a Deputación e o Concello de Burela se faga unha obra dunha pista deportiva dun centro educativo que corresponde á Xunta. Claro, é que ao final, se as competencias sempre as exerce o Concello, a Xunta que é unha xestoría. Claro, é que quen ten que facer as obras nos centros educativos é a Xunta de Galicia. Pode o Concello de Burela prestar axuda técnica, efectivamente, que diga a Consellería e que propoña un convenio de acordo con porcentaxes de participación. Pero aquí o que se está a decir é que a parte é contradictoria, porque se pide que o Concello de Burela reserve unha partida orzamentaria para a obra no colexio e logo que a obra que se vai facer no 2021 é a do Perdouro. Entón, iso non nos cuadra. É totalmente incoherente, por eso non podemos estar a favor da emenda, porque é totalmente ilóxico. É que, claro, é que as competencias de cada administración veñen marcadas por unha legalidade e por unha normativa. E esa legalidade, esa normativa, garantizo, eu vou dicir ao señor Rouco e ao Grupo Municipal Popular, non foi deseñada polo BNG nin por este Grupo Municipal. Eso é público e notorio que o BNG, o nacionalismo históricamente, non participou do deseño legal do Estado español. Entón, parece casi irrisorio que o BNG seña o que teña que reflexar cales son as competencias e como é a legislación de cada unha das administracións. Porque non fomos nós que nos dixemos, nós acatámolo, que non nos queda outro remedio. Entón, parece-nos irrisorio que, tendo as competencias que ten a Xunta de Galicia, pois se pretenda que o Concello de Burela paga unha obra nun colexio. Pódese chegar a un acordo entre o Concello de Burela e a Consellería coa asociación dos centros, que é o que vimos a decir, e por eso nós vamos a votar a favor da moción e non contemplamos a emenda e queremos insistir a recordar que efectivamente había un acordo unánime do pleno deste Concello e da Deputación de Lugo para a construción dun novo pabellón en Burela
e que non nos olvidamos diso, é que sería bo que a Xunta de Galicia e a Diputación de Lugo o recordaran e en algún momento tiveran a ben dotar de partidas orzamentarias para este gasto os seus orzamentos. Moitas grazas. Moitas gracias, don Mario. Don Manuel. Moitas gracias, señor alcalde. Mario, don Mario, como di o señor alcalde. Cooperación administrativa. Cooperación administrativa. Non busque xustificacións. No tocante ao que dixo o señor concelleiro delegado, canto rencor acumulado. Canto rencor acumulado. Ainda encima de que lle facemos o seu traballo, priorizamos, que é o que tiña que haber feito vostede, as obras que hai que facer, ainda encima protesta. Canto rencor acumulado. O que comentaba antes, que me estaba indicando, non sei se era unha orde, un mandato, que era exactamente o que me dicía? Unha orde, un mandato. Son un subalterno seu. Debo obedecelo, su señoría. Canto rencor acumulado. A obra da EDAR vais a facer 9 millóns comprometidos. Vais a facer. Dixen yo, señor alcalde, nunha reunión que tuvemos hai un ano ou así, poido ser, señor alcalde, na que estaba tamén a asociación, non sei se era a asociación de veciños ou a de Montes. Non sei se naquele momento estaba o señor Pillado ou se fora xa, que tuvera que marchar. Unha reunión que tuvemos xa hai tempo. Dixen, é o único gran proxecto que vai facer vostede. A EDAR. E, aínda que vote en contra desta emenda, a obra do IES Perdouro vais a facer. Vais a facer. Porque este é un compromiso electoral noso. Xa o traíamos nas municipais. Ratificámoslo nas autonómicas. Vais a facer igualmente. Por certo, señor alcalde, sigo a esperar esa chamada que me ia facer antes do pleno, Acórdase cando falamos pola mañá? Acórdase? Esa cortesía política que tuve con vostede? Acórdase? Que me dixo? Bueno, non vou a desvelar, igual que fai vostede, o que falamos. Pero sigo esperando esa chamada, Vamos a ver. Segura? No. No. Estou no meu turno ou non estou no meu turno? Ou se quere fale, e falo despois, non me importa. No, fale. Quere falar vostede? Fale, que ten moitas ganas. Remate. Seguramente non se acordou, tiña moito que maquinar. Xa estou vendo que tiña moito que maquinar. Mire, para nós é importante todo isto. Que, por exemplo, a cubrición das pistas deportivas do Perdouro xa, como lle dixen, era un compromiso das eleccións municipais e ratificámoslo nas eleccións autonómicas. Mire se levamos tempo traballando nisto. E non só dende este pasado setembro. Como a outras formacións políticas. Xa levamos tempo traballando nisto. Mire se son importantes para o Partido Popular as pistas deportivas dos centros educativos, que prácticamente todas as actuacións que se fixeron aquí no Concello de Burela, prácticamente todas foron feitas polo Partido Popular. Estou pensando tamén, se o histórico non me falla, iso ao que recurren vostedes tantas veces, no 2007 penso que vostede inaugurou unha obra, unha de tantas que inaugurou, no centro, no Vista Alegre, puido ser, xa quedará adxudicada no anterior goberno do Partido Popular, como a tantas outras obras que quedarán adxudicadas e feitas. Por iso, nós presentamos a seguinte emenda de sustitución. O Pleno do Concello de Burela adoptará, se procede, os seguintes acordos. Repitos, por se hai algunha dúbida. O alcalde adoptará as medidas oportunas para que no prazo de 2 meses, para fixarlle un prazo, non é algo inamovible. Así, polo menos, hai algo de concreción, non como fan vostedes na súa moción. Hai algo de concreción. Para que a Oficina Técnica do Concello redacte os proxectos básicos de cobertura, incluindo a memoria valorativa das pistas polideportivas seguintes. Memoria valorativa. Vista Alegre, a Virxe do Carme ou Perdouro. Priorizar.
O alcalde incluirá nos orzamentos municipais para 2021 a contida oportuna para acometer a obra de cobertura da pista do CEI Vista Alegre. Cooperación entre administracións. Non é a primeira vez que o Concello, bueno, non sei se con vostede, cando menos cando gobernaba o Partido Popular, o Concello cooperaba con outras administracións e aportaba cartos. As competencias nos colexios de primaria son súas. Hai veces que non cumple coas súas competencias, non lle vou lembrar o tema das goteiras e das coberturas que había que ter o mantenimento feito, non lle vou lembrar, e que os tuvo que facer a Xunta de Galicia cando fixo a macroobra que fixo en tempo récord, non como o seu pabillón, que seguimos esperando. E, finalmente, instará a Consellería indicada a que acometa durante o ano 2021 as obras de cobertura da pista do IAS Perdourum. Algo que, insisto, aínda que vostedes non apoien esta emenda, se vai a facer, porque ese é un compromiso noso. Señor Llano, acostúmese, eu xa o empezo a coñecer, pero, oye, se queda en algo, fágao. E unha chamada non costa nada. Non só ten por que chamar ao señor Pillado e mensajearse con el, tamén me pode chamar a min, sobre todo se queda en facelo. Moitas gracias, señor alcalde. Cuidado que se nos vigila e sabe que estamos comunicándonos, non sei, igual ten usted un aparello para descubrirnos. Bueno, vamos a ver. Eu que debe chamalo no aspecto de que, dixo, se hai algo que poidamos incorporar de alguna maneira a nosa moción, pois ben, pero lendo a súa emenda, evidentemente, non hai nada que incorporar. A primeira cuestión que lle teño que dicir é o seguinte, as cuestións de instalacións deportivas, como cualquier outra instalación, como cualquier outro investimento, corresponde a educación. A educación. A educación está moi ben dotada, eu sei moi ben, con unha boa unidade técnica, onde desenvolven perfectamente todas as labores de proxectos que hai que facer, de ampliacións, de novas construccións. Por tanto, o de nosotros pretender botarlle unha mão, evidentemente, se que o facemos a través da nosa unidade técnica, pero realmente, quen ten a facilidade, quen ten a súa responsabilidade de facelos é a educación. Que ocorre con todo isto? Ocorre que eu falei cos directores. Nosotros levamos moito tempo falando cos directores e dicendillos que tiñan que facer unha petición formal para sacar para adiante o tema da coberta de, xa vai na miña época de estar no IAS Perdouro, de facer as peticións correspondentes para facer as cobertas nas instalacións deportivas, porque facilita moitísimo moitas labores. E máxima hora que apareceu o COVID por aí e veo a condicionar todo. Evidentemente, volvemos a repetir este ano, tivemos reunións aquí con eles e quedaron de facer esa petición. Bueno, que ocorre agora neste caso concreto? Neste caso concreto, tuveron onte a visita do delegado territorial da Xunta de Galicia nun instituto do Perdouro e quedaron, claro, de ir facer unha coberta dunha da instalación. Evidentemente, estaba a moción xa plantexada. Pero, home, vamos a dicirles que vamos a adiantarnos que van facer o do Perdouro. Eso xa, evidentemente, xa consideramos que se van facer tanto no Perdouro como no Monte Castelo, como no Virxen do Carmen ou como no Vista Alegre. É así. Correspóndelle única e exclusivamente a cuestión de investimento á educación. Que nosotros botemos unha mão é normal, así se debe facer. E para xilizar tamén os permisos e todo eso, perfecto. Pero a responsabilidade é responsabilidade. Claro, usted viu aí que exactamente van a facer, que falei co director hoxe, que lle van a facer esa coberta, pero ainda non dicen nin como vai a ser. Por tanto, o único que se me ocurre para simplificar isto, xa para rematar con este punto, é incorporarlle a moción, porque non a amenda, senón a moción, incorporarlle que a petición sobre as instalacións deportivas que se pretenden facer en cada un dos centros sexan orientadas de acordo cas previsións ou cas necesidades exactas de cada un dos colexios, que teñan as preferencias, pois eso, a petición dos propios directores. Por qué? Porque, según me falaron hoxe, que están interesados en facer incluso algunha grada, en facer a diferenciación que dicía o señor Mario no aspecto de poñer polideportivo e desde logo, pois, ao mellor non tapalo todo, pero si poñer un par de paredes para protexer do vendaval, rebaixar incluso as pistas para que sexan máis oportunas e ganen espazo. O sea que eu incorporei eso, que
a estas instalacións estarían de acordo cas peticións e ca justificación de uso que fan os propios directores. O resto, evidentemente, eliminamos a moción, a emenda, porque pide cousas que non lle corresponden ao Concello en absoluto, para nada. Por eso non o chamei, para que vamos a incorporar aquí, se non hai nada que incorporar, dado que non corresponde. Se están de acordo, eu incorporaría este punto a maiores don Ramiro para que sexa máis completo e máis acorde co que me dixeron esos directores. Eso é así. Así que, se quere remate vostede, don Ramiro, se ustedes están de acordo en incorporar este punto, facémoslo, se non, pues, aprobamos a moción como está. Moitas gracias, señor alcalde. Nada, rematar simplemente unha cousa que falou o señor Rouco ao final. Respecto a emenda non había ningún problema en incorporarla como vostede dixo. Oiga, que vostede fale das goterías dos castros. De verdade, de verdade. Debía estar agradecido ao personal municipal de obras, neste caso, a todo o que se fixo ali, para que pudera empezar o curso. Se non chegase polo traballo que fixo todo o personal de obras, teríamos clases canceladas, porque chovía nas clases. Unha coberta de 50 anos. Que pretendía? Que pretendía? Con canalos interiores. Nada máis, simplemente esa puntualización aprobar a moción con esa particularidade. Bueno, pues entón, si queren, incorporamos ese punto que lles comentei, don Mario, don Manuel, poñelle que se teñan conta as preferencias dos directores para acometer a obra. Sí, nos parece ben, como xa dixen, vale. sí. Don Manuel. Vale, moitas gracias. Dúas cuestións. Non nos parecería mal iso, sempre cando se modificaron os puntos anteriores da súa moción, porque son vaguedades, son disparos ao aire, non dicen nada, non dicen absolutamente nada, absolutamente nada. A nós non nos importa que incorporen ese punto na súa moción, pero modificando os anteriores, concreción, senón non ten ningún sentido, son vaguedades, son vaguedades. E por outro lado, que se vai a votar? A moción ou a emenda? Vamos votar a emenda primeiro. Se a emenda sale rexeitada... É que me pareceu entender que se iba a votar a moción. Non, vais a votar a emenda primeiro e despois a moción. Unha cuestión. Respecto á votación de mocións e emendas, para que quede aclarado. Entendo que corresponde votar en primeiro lugar a emenda. Se a emenda é aceptada, non corresponde votar a moción inicial. En caso de que a emenda resulte rexeitada, é necesario votar a moción presentada para saber se é aceptada ou rexeitada. Simplemente ese detalle. Moi ben, gracias pola aclaración. Entón vamos a votar a emenda. Votos a favor da emenda? Está contabilizado. 4 votos a favor da emenda. Votos a... Está? Sí, 4 votos a favor da emenda. Votos en contra da emenda? Ben, ahora vamos a pasar a votación da moción, incorporándolle ese punto de que os directores teñan algo que decir na construcción das instalacións. Estamos de acordo? Votos a favor da moción incorporando ese punto? Ben, pues xa está contabilizado. Perfecto. Bueno, pues pasamos a... Perdón, necesito recoller na acta os votos en contra e abstencións da moción. Madre mía. Bueno, estaban a favor xa está listo, non? Sí, a favor, sí. 9 votos a favor. Votos en contra da moción? 4 votos en contra. Xa non hai abstencións. Vale. Perfecto, vamos a pasar ao seguinte. Vamos a intentar, sintetizar o máximo posible para que non se nos alongue isto con cousas que igual non son tan fundamentales. Vamos a segunda, outra moción presentada polo Grupo BNG con respecto a un tema de bufadeiro ou xirigote, como se chame, que é un atractivo, unha cuestión singular no paseo marítimo que vai cara a Marosa. Don Mario, cando queira. Grazas, pois sí, é un fenómeno natural que se dá na nosa costa, que está a ter moi boa acollida e moita trascendencia, sobre todo nas redes sociais. Isto da globalización que decía
o señor Roque estiña tranquilo que non vou facer o speech político como vostede me acusa. Para speech político xa estuvo de Feijóo na TVG durante o estado de alarma. Volvendo ao rego, pois sí, é un fenómeno natural que se dá nas nosas costas, como dixen, con moita trascendencia en redes sociais, que, bueno, según nos comentaron veciños, consultamos cun xólogo, que é o que creemos que é o que está a levar o tema das xeorritas tamén no Concello. Efectivamente, como este tipo de fenómenos que son os bufadeiros soen se dar en rocha calcárea, neste caso, según el directamente me dixo cando falei con el, é o único que coñece que se dá en rocha granítica, que é o tipo de rocha que temos na costa de Burela, pois é único no mundo, o sea, no mundo non, o único que vira el, é un fenómeno bastante estrano, por eso creemos que é importante darlle valor, por iso, bueno, paso xa a ler os puntos de acordo. Recordar que se chama xeringote dele, porque, bueno, según que nos comentaron certos veciños, a xente da zona chamalle así, se houbera outras designacións que houbera, poderíanse incluir, porque tampouco vamos cerrar a unha sola designación, sabendo como é a toponimia, sobre todo en Galiza, non? Acordo sería o seguinte: punto número 1, instar a Xunta de Galicia para que o xeringote de Ril sexa declarado monumento natural. Punto número 2, instar a RAG a que o termo xeringote sexa incluído no dicionario da RAG, e indicar nos lugares de promoción dos espazos naturais do Concello de Asistencia, descripción e indicacións para a súa visita, e ao ser un fenómeno netamente dos meses de menos afluencia turística, axudaría a desestabilización dos visitantes. E, por último, punto número 4, o Concello de Burela levar a cabo un análise dentro do punto de vista xeolóxico da nosa costa na busca de máis fenómenos deste tipo para tentar aplicar este mesmo procedimento, e tendo en conta, sobre todo, que as xeorrutas están tendo bastante aceptación, hai unha persoa de man que ten coñecemento da xeoloxía da nosa zona, pois, se houbera máis fenómenos deste tipo, tamén se pudera facer o proceder da mesma maneira. E sen máis, nada máis, esa é a moción que presentamos totalmente en positivo. Grazas. Moitas gracias. Don Manuel. Non quero intervir? Este punto ven a defender o señor Pardeiro. Señor Pardeiro, cando queira. Moi boas. Gracias, señor alcalde. No tocante esta moción que presenta o bloque, vou ser moi breve. Creo que este pleno está sendo moi denso. Creo que, para sintetizar, que a xente que está vendo o pleno que nos está seguindo, pois, se lle faiga un pouco menos pesado do que, polo menos, creo que se está facendo a todo o mundo. Non teño que estenderme moito. Vostede, señor alcalde, pideu concreción, simplicidade, e outros temas, vamos a temas máis importantes. Creo que é moi sinxelo, non? Todas as mocións que repercutan no ben do noso povo, da nosa vila, e na promoción, neste caso, da nosa vila, vai ser apoiada sempre polo noso grupo. É moi sinxelo. Seja presentada por quen sexa. Neste caso, presentada polo bloque, non teño ninguna dúda que nesta moción esta moción vai contar co apoio do Grupo Municipal Popular. Pois moitas gracias. A mí xa hasta me gusta os nomes, bota o bufadeiro ou o xerigote. É unha cuestión, palabra en galego que me gusta moito. É certo que é un espectáculo e posiblemente esta noite vai a cadar uns cuantos metros de altura derivado do temporal que se agarda, non? Bueno, teño que dicir que con respecto a isto sí que vamos a dar para adiante. Tamén, bueno, xa fomos facendo algunha cousa como destacar e sinalizar o que é o Cabo Burela, que se puxa ali un bloque granítico. As xeorrutas tamén son moi interesantes e penso que todo no seu conxunto é un atractivo para Burela. Por tanto, non hai problema ningún. Nosotros tamén estamos de acordo en apoiar esta moción. Don Mario, cando queira en remate, votamos. Xa co acordo unánime, procedemos á votación e moi contentos por ter o apoio para a moción, nada máis. Entón, votamos a favor da moción. Ben, pois, por unanimidade, votamos o xerigote. Vamos a pasar... Perdón? Vamos a pasar á seguinte moción, que é sobre a violencia de xénero, que é unha moción presentada polo BNG. Teño que dicir tamén que hai unha emenda feita polo Partido Popular. Vamos a fazer, se queren, como fixemos antes, falar sobre o tema.
e despois miramos a falar, de incorporar ou non incorporar, e refundir ao mellor unha moción conxunta. Para eso, vamos entonces a dar a palabra aos voceiros e xa, a partir de aí xa iremos decidindo. Vai defendelo Dori, señora Dori, cando queira. Non se escoita. Ahora? Sí, vale. Moitas gracias, señor alcalde. Pois como ven facendo durante estes últimos anos o BNG, nos queremos presentar unha moción en contra da violencia machista en torno, no marco das actuacións en torno ao 25 de novembro. Hoxe especialmente que se sumou unha víctima máis, pois ven bastante a conto isto, non? O 25 de novembro foi declarado Día Internacional de Eliminación de Violencia de Xénero contra as Mulleres por a Asamblea Xeral das Nacións Unidas no ano 99. Desde o nivel conceptual, as violencias machistas son todas aquelas formas de violencia que se dan no contexto dunha sociedade patriarcal que outorga privilexios aos homes polo feito de ser homes. Neste marco, a noción de violencia de xénero fai referencia a toda aquela forma de violencia que sofren as mulleres solo polo feito de selo. Ben, baixando a definición dada pola Lei 11/2007 do 27 de xullo, galega para a prevención do tratamento integral da violencia de xénero, a definición é a seguinte: calquera acto violento ou agresión basados nunha situación de desigualdade no marco dun sistema de relacións de denominación dos homes sobre as mulleres que teña ou poida ter como consecuencia un dano físico, sexual ou psicolóxico, incluídas as amenazas de tales actos coa coacción ou privación arbitraria da liberdade, tanto se ocorre no ámbito público como na vida familiar ou privada. Ben, se ben é certo que neste eido logramos dar pasos adiante como sociedade na visibilización da violencia contra a violencia de xénero, aínda queda moito por facer. É clave aumentar recursos disponibles e tamén que todas e todos nos centremos en que se identifiquen todo tipo de violencias machistas. Ben, pois, para explicar un poquinho isto, quería seguir o fío de un Twitter que subeu a escritora Burelá Antía Yáñez, que di que o feminicidio contabiliza hoxe en día 81 víctimas no que vai de ano, e a estadística oficial recoñece só 47 víctimas mulleres e 3 menores. Todo porque a lei do 2004 contra a violencia de xénero só recoñece como asasinatos machistas ou feminicidas aquelas que son executadas polas súas exparellas ou compañeiros sentimentais. Con isto que quero decir? Pois, por exemplo, o caso de Diana Kerr ou o caso da Manada, según esta lei, non está considerado como un asasinato feminicida ou machista. Ou o caso do asasinato do octoxenario que foi asesinado por o seu xenro, tampouco está considerado como un asasinato machista. Que pasou co Pacto de Estado de 2017? As estadísticas son incertas e iso é o que non pode ser. Vale, aínda que os datos oficiais indican un descenso do número de denuncias e tamén das ordes de protección, non podemos caer no erro de pensar que a situación mellorou. Isto único que significa é que os agresores teñen controladas completamente a súa víctima. Nestes tempos de confinamento, as mulleres conviven moito máis tempo cos seus agresores e que a isto aínda se lle suma os problemas económicos que veñen dados por a situación actual do COVID, non? Entón, os datos do primeiro semestre do ano indican que houve un incremento do 30% nas beneficiarias de axudas económicas, que o número de consultas no teléfono de atención a vítimas se incrementou un 35% e tamén que as consultas dos CIM dos concellos aumentaron nun 16% e a maioría destas consultas teñen que ver con atención psicolóxica, acceso a recursos asistenciais e ordes de protección.
Por outra banda, tamén queremos destacar as dificultades coas que se atopan as mulleres que precisan recorrer a casas de acollida, non? Pídenlles innumerables requisitos médicos sanitarios vinculados á situación de pandemia. Nin as víctimas, nin os CIN que as derivan teñen medios para resolvelo. As mulleres están ahora mesmo tendo un total abandono institucional. Non cumplir coas condicións para ingresar nunha casa de acollida, entón, isto o que nos fai ver é que urxe unha valoración global da situación na que se atopan as mulleres víctimas da violencia, resposta integral a todos estes atrancos que xorden da COVID-19. Vale, ahora vou pasar a ler directamente os acordos. Punto número 1. O Concello de Burela rexeita de maneira expresa e clara calquer acto de violencia contra as mulleres no marco do fomento dunha cultura da igualdade e do respeto á diversidade. Desde esta institución comprometémonos a traballar e incorporar a perspectiva de xénero de forma integral en todas as decisións que se adopten. Colaboraremos activamente na creación e dotación de medios dunha rede de entidades sensibles e comprometidas coa igualdade e erradicación da violencia de xénero, fomentando a creación de sinerxías entre elas, co propio Concello e coa sociedade no seu conxunto. O Concello de Burela reclama á Xunta de Galicia o incremento de recursos económicos destinados especificamente a loitar contra a violencia machista no proxecto de orzamentos do 2021, de forma que se sitúen como mínimo no 1% do total. E así dotar de suficientes recursos para que se rectifique a liña de incumprimento da Lei 11/2007 do 27 de xullo, galega para a prevención de tratamento integral de violencia de xénero. 3. O Concello de Burela demanda do Goberno do Estado que modifique a lei avanzando nunha definición de violencia machista que supere o enfoque patriarcal e reducionista que a limita ao ámbito familiar e de parella. 4. O Concello de Burela demanda ás administracións competentes de medidas concretas e verdadeiramente eficaces para previr a violencia contra as mulleres no ámbito laboral, especialmente presente nos sectores máis feminizados, ou, no seu caso, castigalas con contundencia. Contornas laborais violentas amplifican a violencia que as mulleres sufrimos en todos os eidos da vida. En estes casos, as administracións públicas dispoñen de competencias e instrumentos legais que poden e deben utilizar. 5. O Concello de Burela demanda a mellora dos puntos de encontro que seguen a ser lugares onde se trata con equidistancia a víctima e o agresor coa desculpa de non inferir nas relacións coas crianzas. Este enfoque en sí mesmo xa é violento, porque coloca a víctima ao mesmo nivel que o agresor e, polo tanto, ponse do lado do poderoso, afundindo aínda máis as mulleres que acoden por orde xudicial a estes puntos de encontro. 6. O Concello de Burela reclama a Xunta de Galiza con toda a urxencia posible deseñe os mecanismos que considere oportunos para manter a seguridade sanitaria nas casas de acollida, pero sen poñer trabas no ingreso das mulleres que así o precisen, mediante convenios cos Sergas. Creación de equipos sanitarios específicos, zonas de corentena ou calquera outra medida que resolva a situación que neste momento están a vivir as mulleres que acoden a unha casa de acollida. Moitas gracias. Don Manuel. Perdón. Agora defendereu. Gracias, señor alcalde. En esta primeira intervención paso a ler a proposta de acordos da emenda presentada polo Grupo Popular. Vista a moción presentada polo Bloque Nacionalista Galego contra a violencia machista no marco das actuacións do entorno ao 25 de novembro con data do 27 de novembro de 2020, nos presentamos unha moción de sustitución cos seguintes acordos. O número 1, instar ao Goberno do Estado a desenvolver as medidas de actuación do Pacto de Estado contra a violencia de xénero, concretamente as que se recollen no seu eixo 5, que fai referencia ao impulso da formación dos distintos axentes para garantir a mellor resposta asistencial, xa que para ofrecer ás víctimas de violencia de xénero a mellor asistencia posible é necesario que se amplíe a formación especializada de todos os e as que interveñen na prevención, protección e axuda psicosocial ás víctimas.
Número 2, instar ao Goberno galego a reforzar o apoio, colaboración e coordinación coas entidades locais en materia de formación do persoal da administración local, concretamente na sensibilización, prevención e atención integral en materia de violencia de xénero. E número 3, instar ao Concello de Burela a desenvolver programas e accións formativas específicas en materia de igualdade de oportunidades e violencia de xénero, dirixidas a todo o persoal da administración local, non só dirixida ao persoal dos centros de información á muller e dos servicios sociais, así como a todas as persoas integrantes da corporación municipal. Moitas gracias. Moitas gracias. Señora Noelia. Conecta o micro. ¿Ahora? Sí. Gracias, señor alcalde. Non me iba. Nada, nosotros sí, a ver, que coincidimos plenamente ca moción que nos presentou o BNG. Desde aquí, pois sí que sempre pedimos e intentamos solicitar o incremento dos recursos, por suposto. No tema, por exemplo, do punto de encontro, simplemente que podíamos añadir que, por exemplo, o punto de encontro que temos na provincia é en Lugo. Pois consideraríamos desde aquí, desde a área do CIN, que podería ser un punto de encontro na Mariña, que podíamos solicitar que poderíamos ter un punto de encontro na Mariña, que aínda que seña difícil por tema dos casos, pois desplazarse a Lugo, pois ao mellor por aquí na Mariña, pois ao mellor ainda un pouco máis cerca. No resto dos puntos coincidimos plenamente co que se está pedindo, porque a verdade é que fai falta máis maus para todo isto. Nada máis. Moitas gracias. Señora Dori. Ahora. Ben, sí, o do punto de encontro non teríamos ningún problema que se engadise, porque, bueno, nosotros non poñemos problema a donde se realiza este encontro, sino que donde vemos o problema é no trato que se lle dá ao agresor e á víctima, non? Non teríamos ningún problema. Por outra banda, nós non temos tampouco ningún problema en aceptar os puntos que propón a emenda do Partido Popular, pero, dende logo, o que non vamos a aceptar é unha sustitución, porque nós vemos bastantes vacíos dentro da proposta do Partido Popular. Non vamos a ser nós os que esteñamos en contra de formación, eso desde logo. Todo o que sexa que a xente se forme e axude ás víctimas de violencia de xénero, para nosotros vai estar sempre ben. Pero, claro, seguimos insistindo en que legalmente e institucionalmente as mulleres siguen estando desamparadas. E as leis modifícanse sempre parece que en contra delas, e non pode ser. Entonces, nós si aceptaríamos unha engádega de todos os puntos da emenda do Partido Popular e do punto que acaba de destacar Noelia, pero non aceptaríamos unha sustitución. Moitas grazas. Moitas gracias, a mí tamén me parece ben. Giovanna, como queira. Moitas gracias, señor alcalde. Nós aceptamos engadir a proposta do BNG as nosas achegas. O único que sí que nos extraña cando se fala do punto de do punto de encontro, que non se fale nada aquí do plan de igualdade recentemente aprobado por Burela, que supostamente xa falaba dun punto de encontro para familias desestructuradas, entón sería un parecido a este, e que non se engada que o Concello de Burela axilice os trámites para levar a cabo a proposta que está nese plan, e que leva 5 anos xa nela. Nada máis. Moitas gracias, señora Noelia.
Activa ese micro. Non teño máis nada que engadir. Para Se queren rematar. engadir que eu engado perfectamente, pero nada máis. Bueno, Dori, pois entón, señora Dori, si quere, incorporamos os puntos que lle suxiren tanto a señora Giovanna como Noelia, refundimos todo eso. Sí, no, remata ahora usted, refundimos todo eso, a mí pareceme ben. Doña Dori, cando queira. Ben, nada, simplemente destacar que postos a extrañar, a min tamén me extraña moito que bueno, tendo en conta que no Parlamento o Partido Popular rexeitou unha proposta para asignar destinar fondos do presuposto da Xunta para combatir contra a violencia de xénero e agora, bueno, pues veña enmendando a nosa moción, non? Postos a extrañarnos, pero bueno, eso, que estou de acordo en engadir todo eso e para adiante, vale? Moitas grazas. Moitas gracias. Bueno, pois entón, vendo que a luitar contra a violencia de xénero, como outras violencias, a infantil, a de maiores, é unha prioridade, penso eu, social, tendo en conta que todo o mundo máis ou menos ahora participamos de alguna forma en isto. Se queren, xa non votamos a emenda, sencillamente votamos a moción incorporando todos estos cuestións que acaban de comentar. Parecelles ben? Pois vamos logo a votar a moción con esas propostas. Votos a favor da moción? Ben, perfecto, por moitas gracias. Vai por unanimidade. A seguinte moción é a presentada tamén polo grupo do BNG, moción contra a moción sobre a reactivación da asistencia sanitaria. Don Mario. Moitas grazas, paso a facer a exposición da moción, efectivamente. Ben, é un feito que a partir da pandemia decidiuse, digamos, que a atención sanitaria, sobre todo en atención primaria, pasase a ser non presencial, telefónica en moitos casos. Queremos que xa é o momento de que se comece o recuperar a activación, o reactivar sobre todo a atención presencial na atención primaria, que son os centros de saúde, porque está a ocasionar grandes problemas entre o persoal, tamén para os doentes, para os usuarios de acceso ao servizo. Evidente, eu creo que todos nos podemos facer unha idea de que non é o mesmo que te atenda o médico na súa consulta que te atendan por teléfono, sobre todo dependendo de cal seña a doenza ou a circunstancia. Por iso presentamos esta moción e tamén tamén un pouco para pedir o reforzo do sistema sanitario en canto a persoal, porque queremos que, dada a situación de pandemia que desnudou un pouco a situación precaria da nosa sanidade, queremos que é positivo mellorar. Creo que hai un consenso generalizado en que hai que reforzar, polo menos na intención de reforzar a sanidade pública. Queremos que é unha boa ocasión para facelo, para presentar esta moción, non? Paso a ler os acordos. O Concello de Burela insta a Xunta a: punto número 1, realizar de inmediato todas as accións precisas para activar a atención presencial en atención primaria para dar resposta ás demandas da atención pola COVID-19, mas tamén o resto das patoloxías, e rematar con listas de espera neste nivel asistencial, co persoal e as medidas de prevención dos contaxios precisos para garantir unha asistencia sanitaria digna á poboación, establecer protocolos claros e unificados para a atención presencial de doentes para toda a atención primaria. Punto número 2, aumentar nos centros de saúde co número de profesionais que sexa preciso para permitir aumentar o tempo e a calidade da atención asistencial, así como incorporar as categorías profesionais imprescindíveis para formar equipos multidisciplinares a prestar unha atención integral: psicólogos clínicos, terapeutas ocupacionais, logopedas, podólogos. Neste punto que se menciona o dos terapeutas ocupacionais, gostaríame indicar que vi unha demanda nos últimos días sobre este grupo, sobre o Colexio Oficial de Terapeutas Ocupacionais, porque foron excluídos, digamos, os comités que fan a evaluación da dependencia. Queremos que isto é grave, que non se pode levar a cabo a evaluación dunha dependencia só con fisioterapeutas, e que teñen que ser recollidos para este fin os terapeutas ocupacionais. Punto número 3, aumentar os orzamentos destinados á atención primaria até chegar ao 25%, no inmediato 200 millóns de euros, modificar o decreto que regula as áreas e os distritos sanitarios para crear unha estrutura de xestión de atención primaria con capacidade de decisión
orzamentaria e de recursos humanos. E punto número 5, publicar de inmediato a situación das listas de espera hospitalarias e poñer en marcha un plan de choque para reducilas. Moitas gracias. Moitas gracias. Don Manuel. Non, que vai a defender... perdón, Ana. Doña Ana. Doña Ana, active o... Ahora sí, perfecto. Boas tardes, moitas gracias. Ben, pois, miren, comenzando polo título da moción, a reactivación, teño que dicir que non podemos estar máis en desacordo. E digo nos como concelleiros deste grupo, e digo eu, en concreto, como sanitaria. Nin a min, nin a maioría dos compañeiros, especialmente os de primaria, nos queda claro, señor Pillado, en que momento nos desactivamos ou desactivamos a asistencia sanitaria que prestamos. Xa nos lo explicará. A resposta á pandemia non se basa en incrementar as restriccións de acceso ao sistema público de asistencia, como vostedes din. Non confundamos. Vivimos unha situación tan extraordinaria como unha pandemia universal, dice a palabra, que nunca antes vivira nin a nosa xeración, nin o noso sistema. Si, efectivamente, intentouse con protocolos de emerxencia evitar ao máximo a posta en risco de contagio a todas as persoas posibles, tanto usuarios como profesionais. Estes protocolos, con menor acerto, o que intentaron desde un principio foi optimizar os recursos, minimizando. Sempre se mantivo a asistencia en todos os niveles, señor Pillado, tanto en primaria como en especializada e servicios de urxencias, tanto o 061, os PACs, as urxencias hospitalarias. Sempre se seguiu atendendo, 24 horas, 365 días. Non exentos de dificultades, por suposto. O momento foi duro. Contan isto como se estes protocolos os fixera Feijóo para pechar o sistema. Saben que non é así. En primeiro lugar, porque no primeiro momento, no máis drástico e no máis incerto de todo isto, no que se intentou facer máis asistencia telemática, no que se concentrou a asistencia en menos centros. Entre outras cousas, porque había que reservar sanitarios para reforzar outros servicios donde iban xurdindo brotes e se tiñan que illar ao persoal. Isto só pasou durante o primeiro estado de alarma de marzo, abril, e foi por orden directa do Ministerio, señor Pillado. Non decidiu entón estes protocolos tan serios a Xunta nin ninguna outra autonomía. Miren, a atención presencial mantívose sempre, en todos os centros de atención primaria. O que se introduciu a raíz da pandemia foi un filtro a través dunha chamada telefónica para valorar a necesidade dunha atención presencial. Esa valoración realizan cada facultativo, señores, non a realiza nin a Xunta nin Feijóo. Filtran os nosos médicos, quen precisa ser atendido de presencia e quen efectivamente pode resolver a súa consulta de forma telefónica. Minimízase así no posible a interacción, o risco de contagio, precisamente das persoas máis vulnerables, que son as que máis suelen acudir aos centros de saúde. As persoas maiores e os enfermos crónicos. Sí, isto estuvo a provocar esperas e colapsos telefónicos, sin duda, longas. En moi pouco tempo houbo que modificar moitísimas cousas, máis liñas telefónicas, habilitar centralitas, personal para todo. Constame que se foi avanzando xa moito e que incluso nestes pasados días estivose a facer cribados centro a centro por parte desde a Consellería en todos os centros para continuar ampliando liñas, protocolos e personal para atender as chamadas todas que poden xurdir a maior celeridade e sin esperas. Bueno, en calquer caso, señor Pillado, eu estou de acordo con vostede na sobrecarga de traballo para a atención primaria, a identificación, o seguimento, o illamento, o control de infectados e os seus contactos, pero tampouco están a contar toda a verdade nin se fala dos reforzos de persoal que xa se fixeron. Fixéronse reforzos con centos de sanitarios e outro personal para labores de rastreo, para seguimento, para realización de PCRs e incluso para seguimentos domiciliarios. Estamos de acordo en que debemos potenciando e reforzando a atención primaria. Estamos de acordo todos. E a Xunta tamén está de acordo. Señor Pillado, podemos instar a Xunta a que siga desenvolvendo
o Plan Galego de Atención Primaria 2019-2021. Este xa foi aprobado e xa foi iniciado o seu desenvolvemento. Consta nada menos 7 liñas de actuación estratégicas de 52 obxectivos e 200 accións. E un orzamento específico, sin contar o resto de investimentos, de 102 millóns de euros. A primeira liña de actuación, concretamente, literal, é dotación de recursos humanos adaptando o número de prazas a características epidemiolóxicas e demográficas. Miren, xa no mes do 19 se crearon 20 novas plazas de médicos de atención primaria e 45 de enfermería. E xa están ustedes vendo este plan, o conxunto das súas liñas de actuación, os seus obxectivos e as accións, daránse conta de que xa están a traballar en todos os puntos que demandan vostedes nesta moción. Si hai unha pandemia e seguramente as estrategias sanitarias de emerxencia non permitiron realizar todas as accións coa cronoloxía esperada. Pero recórdolles que as medidas de emerxencia que se foron tomando tampouco se foron tomando por caprichos políticos, como parece. Síguense recomendacións de expertos en saúde pública, en preventiva, en epidemioloxía, en viroloxía, 34 con nombres e apellidos. Eu creo que non pode ser de outra maneira, que non ten que ser, que non ten que haber unhas directrices políticas, que hai que facer o que digan os expertos. Con maior ou menor atino, isto é novo. Ainda que temos de acordo, como xa lle dixen, en pedir á Xunta que o plan de mellora tanto en recursos materiais, humanos ou tecnolóxicos na atención primaria, por suposto, non podemos apoiar esta moción tal cual, porque apoiando esta moción estaríamos dando por boas unhas premisas que expoñen vostedes que non se ajustan á realidade. Gracias. Moitas gracias. Bueno, eu sí que nosotros vamos a apoiar a moción. Eu penso que se trata aquí, no fondo, é realmente de dar confianza á xente, a todo o mundo, de que temos unha sanidade pública efectiva, que está ben regulada, que está ben atendida, que ten os orzamentos suficientes e que ten o persoal formado e suficiente tamén. Eu penso que é do que se trata, de procurar unha atención pública extraordinaria e boa, e que non se confundan que si o privado, que si vai dunha maneira encamiñada ou se está dando facilidades a unha atención privada. Eu penso que nosotros temos que defender todo o mundo o que é a sanidade pública. Empezaría xa pola área sanitaria propia da Mariña, foi algo que o PP sacou daqui e agora mesmo faría unha labor extraordinaria. Por exemplo, nas cuestións de transparencia, de dicir cuántas xente está agora nas listas da Garda, daquela facíanse perfectamente, antes facíanse, a área sanitaria facíanse reunións, explicábase, había unha transparencia que agora non hai. Hai unha cuestión que tamén dá para desconfiar, polo menos a min dame que desconfiar, que é unha lei do Partido Popular, que é unha para a modificación da Lei Galega de Saúde, onde aí aparecen unha serie de cousas que agora mesmo eu penso que son preocupantes, hai que canalizar polo miúdo, porque non sei para que se vai a facer unha reforma se acaba de facer outra, ainda non hai moito tempo. E trae consigo unha serie de preocupacións, porque aquí sí que hai unha serie de cuestións obxectivas que están intentando aplicar na sanidade pública que pode ser moi preocupantes no futuro. Eu penso que hai que ir claramente a unha sanidade pública transparente, efectiva e, desde logo, universal e que atenda con confianza a todos os pacientes. Agora mesmo non estamos ninguén contra os profesionais, sino vese precisamente que hai que estar a favor deles poñendo máis recursos e máis medios. Eso é o que se pretende. E, desde logo, espabilar o que é a sanidade pública, non hai outra cousa. E, sobre todo, a atención primaria, que agora mesmo, eu penso que, por un lado, está procurando facer unha atención, de alguma maneira, telefónicamente, e nosotros o que se pretende a través da moción é que seña máis presencial, cada vez máis, e dotando de xente sanitaria, de personal adecuado para atender estas necesidades. E, sobre todo, dar confianza. Eu creo que agora mesmo o que hai que dar é moita confianza e iso ten que facelo a sanidade pública. Por eso, nosotros sí que estamos de acordo nos puntos que se marcan aquí e vamos a aprobar esta moción. Don Mario, cando queira. Grazas por ir contestando as cousas que se dixeron, ou matizando as cousas que se dixeron. Aclarar primeiramente que non é unha moción contra os sanitarios, ni moitísimo menos. O primeiro que quero facer é aplaudir
o labor de todos os sanitarios, en concreto o labor de Ana Álvarez, que seguramente foi unha gran labor durante toda a pandemia, foi fundamental para a saúde de todo o país, de toda Galiza. E insistir, non é unha moción contra os sanitarios. Nós, para presentar esta moción, evidentemente, tivemos en conta a opinión da Plataforma Sanitaria da Mariña, que conta con moitos usuarios no seu eido, e tamén as queixas que nos facían chegar aos usuarios, non? Para aclarar que, evidentemente, esta moción non vai contra os sanitarios, senón que é para mellorar a sanidade. Logo, era lícito falar do Estado, botarlle a culpa ao Estado de alguma maneira, ou buscar a responsabilidade do Estado, entendíase que se fixera eso, porque era lógico no estado de alarma, pero bueno, xa hai tempo que as competencias son da Xunta, e nós por iso pedimos a reactivación do sistema. Ollo, non decimos que os sanitarios, os profesionais, non estén activos, ni moito menos. Falamos do sistema e do modo de atención. Nós sabemos que os sanitarios non atenden por gusto, de forma telefónica. Non foi un sanitario quen dixo que o futuro da sanidade era a atención telefónica. Creo que iso que nos suscribeu, que nos dixo que nos suscribe o señor Feijóo. Entón, algo terá que ver con que se esteña a dar atención telefónica, non? Tamén escoitamos que se dotou de máis persoal o sistema sanitario, entón, o que temos que preguntar onde están os pediatras para a Mariña, porque sigue habendo desde a fai anos, e durante esta pandemia houve carencias de pediatras, tanto nos concellos de Cervo e de Xove, que por rebote, digámoslo de alguna maneira, pois cando faltan o servicio de pediatría neses concellos teñen que vir ao Centro de Saúde de Burela, sobrecargando ao servicio de pediatría do Centro de Saúde de Burela, e tamén nos preguntamos onde está o servicio de fisioterapia do Centro de Saúde de Burela, que tamén vimos reclamando desde fai anos, non? Definitivamente, nós, igual que vostedes din que non poden apoiar esta moción por como está plantexada, nós temos que apoiar, tivemos que presentala e vémonos obrigados a presentala, porque non podemos deixar tirada a veciñanza de Burela da Mariña, despois de tantos anos na loita pola sanidade pública da Mariña, pero, sobre todo, non podemos deixar tirada a hostelería, porque nós creemos que mellorar a sanidade e a atención primaria, aumentar a capacidade do sistema sanitario, é a mellor forma de que non se decreten peches perimetrais nin sectoriais. Queremos que un sistema sanitario público que funcione con calidade é a mellor subvención que se pode dar á hostelería, o garante de que non os van pechar. Para que a hostelería e o sector comercial non sufran incertitude que hai que contratar sanitarios que teñen que atender presencialmente. Non é a única, isto non vai garantizar que non haxa peches, pero evidentemente, canto maior seña a capacidade do sistema, máis libremente se vai poder levar a cabo a volta á normalidade e vai poder producirse a actividade económica, non? Por iso creemos que se deben aumentar os orzamentos ao gasto en sanidade e atención primaria, que debemos ter unha área sanitaria propia, como ben dicía o señor alcalde, que nos foi arrincada, pero creemos que, sobre todo neste contexto, sería moi útil. E desta maneira, con todo isto, axudaríamos tamén, insisto, a actividade socioeconómica. E por iso nós creemos que debemos chegar a este acordo e aprobar esta moción. Moitas grazas. Moitas gracias, doña Ana. Gracias, señor alcalde. Non vou contestar a parte personal. Eu fun unha máis e, por suposto, non me debe nin Galicia nin nadie a vida, don Mario. Nadie. Fun traballar como sempre, como desde fai 21 anos. Desde antes da pandemia. Mire, cando lle falo de que algunhas destas premisas non se axustan á realidade, explico yo en brevemente porque xa vai o pleno moi largo. Mire, falan vostedes de restaurar xa a absoluta totalidade de toda a atención presencial en todas as consultas e en todo tal. Bueno, estamos nun momento de transición e é verdad que a consulta telefónica debe de deixar de ser a inmensa maioría para acadar a ter un carácter máis complementario. Que con seguridade non vai desaparecer totalmente a atención telefónica despois da pandemia? Pois non, con seguridade non, porque se leva invertido moito tamén en medios e en plataformas para facer viable, minimizar desplazamentos, minimizar contactos das persoas de risco entre sí en centros sanitarios, que son lugares pouco aconsellables para ter moito contacto a xente que este inmunitariamente delicada, e dotouse o sistema de moitísimas medidas que permiten facer uns seguimentos perfectos de algunhas cousas determinadas desde o domicilio. A plataforma Telea, que se permite monitorizar e seguir
no domicilio a determinadas patoloxías crónicas. Non sustitúe totalmente a consulta presencial, pero sí evita moitas desas consultas presenciales. A historia clínica electrónica e así consultas que poden incorporar imaxes e poden facer interconsultas con determinados especialistas. E o Conecta 72, que pode facer que coordinadamente con atención hospitalaria as persoas que acaban de ser dadas de alta reciban un seguimento de atención primaria na súa casa ao momento. Bueno, pero neste sentido, de todas formas, aínda que haxa invertido moito en poder facer unhas atencións e uns seguimentos moi bons, sin ser sempre presenciales, o Sergas, de todas formas, aínda así, activou un plan de reactivación asistencial de atención primaria, que recolle que a citación de pacientes se axustará a unha cadencia que minimice as concentracións de persoas tanto nas salas de espera como, no seu caso, nos transportes públicos para acceder aos centros. E o único que vai marcando o ritmo de desenrolo deste plan é a situación, non é outro que a situación epidemiolóxica na comunidade. E non nos cabe dúda que na medida que os criterios clínicos indiquen a melloría da situación e se vayan revisando os protocolos, se irán ampliando tamén os aforos dos centros. Fan referencia no segundo punto ao aumento de personal, equipos, estánse aumentando. Concretamente o noso centro de saúde, antes de empezar todo isto, puxose en marcha fai uns meses un equipo completo en horario de tarde, xa cupo cero, para non ter que obligar a xente a ir nun horario de tarde só médico non, para que o poida elixir. Por outra banda, fálase con moita alegría de máis personal de todos os ámbitos, en todos os centros. Pode haber moita vontade, señores, pero os sanitarios formados non se crían nunha semana en invernadoiros. Nin os pediatras, nin os radiólogos, nin outros moitos que nos poden faltar. En este momento concreto, non hai persoal a veces que chegue, incluso para suplir os que caen infectados ou contagiados, ou illados por contactos. En canto ao aumento dos orzamentos destinados á atención primaria, xa falei antes do Plan Galego de Atención Primaria 2019-2021, que xa se puxo en marcha. Que, evidentemente, a cronoloxía foi modificada pola pandemia, sí, pero xa está porto en marcha, desde 2019. Falan tamén no cuarto punto de modificar o decreto que regula as áreas e distritos sanitarios para aumentar a capacidade de atención primaria das súas decisións orzamentarias. Mire, o decreto polo que se regulan as áreas sanitarias e os distritos sanitarios do Sistema Público de Saúde de Galicia reflexa unha nova organización funcional coordinada entre primaria e especializada, co obxecto de optimizar recursos e maximizar precisamente esta coordinación e esta conxunción. En esta nova organización, cada unha das áreas sanitarias conta cunha dirección de atención primaria propia, diferenciada da dirección hospitalaria, e que están ao mesmo nivel, en xerarquía e en funcións. Dentro das funcións das múltiples que ten esta atención primaria, está precisamente a xestión da demanda de servicios sanitarios en primaria. Por último, falaron vostedes das listas de espera hospitalarias. É obvio que as intervencións e consultas menos prioritarias tiveron que sufrir as consecuencias da pandemia. Eu non sei hasta onde. Publicarase, como todo. Se non se publicou xa é porque neste momento a mellor non era o prioritario. Creo que todos se asumiron nos momentos críticos onde non se sabía nin cantas UCIs íbamos chegar a ocupar, necesitar, que había que reservar as UCIs que iban escapando a COVID, as UCIs e as reanimacións para intervencións urxentes e de prioridade 1 e 2. No noso caso concreto, no noso distrito concreto, no noso hospital concreto, posiblemente podo asegurar que nin en marzo, nin no brote de xullo, nin nesta segunda ola, da hora de novembro, nunca se deixaron, por suposto, de atender as urxencias no momento, nin de facer en plazo, nin de cubrir en plazo as prioridades 1 e 2. De feito, informeime, pedín os datos a xerencia e podolle dicir que aquí, no noso hospital, as prioridades 1 están nun plazo de entre unha semana e 10 días, dos 30 máximos aconsellados. E as prioridades 2 están en 30 días, dos 90 máximos aconsellados. E temos absoluta certeza, seguro, xa se fixo máis veces, que en canto a epidemioloxía o permita, os Sergas poñerán en marcha, como ustedes falan, o plan de choque preciso
para reducir os atascos que poida haber causado a pandemia nas intervencións ou consultas menos prioritarias, as que se denominan prioridade 3. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Ana. Don Mario, remate xa para fazer a votación, cando que. Sí, moi brevemente. Claro, é que moitas veces enchémonos os cargos públicos e moita xente que sae nos medios con responsabilidades, enchémonos a boca dicindo que apoiamos a violencia de xénero, perdón, apoiamos a loita contra a violencia de xénero, que apoiamos a sanidade pública, porque claro, depois cando hai que poñer cartos en riba da mesa, costa máis apoiar e votar a favor. Entendo que, claro, podemos seguir debatindo, pero creo que as posturas, sobre todo co Grupo Popular, son bastante distantes. Nós remitímonos tamén, entendemos o punto de vista do persoal sanitario, cada un ten o seu punto de vista, nós remitímonos tamén ao punto de vista da xente que dende marzo estivo nas súas casas, que estaba nun ERTE, que tiña o seu negocio pechado, o que nos decían era temos que estar pechados porque vais aumentar a capacidade do sistema para... Perdón, temos que frenar a ola, temos que frenar a curva para que non sobrepase a capacidade do sistema e logo, pois, co tempo xa aumentaremos a capacidade do sistema. E así, as segundas oleadas e a pandemia xa nos vai a fazer tanto. E tamén se nos decía que cando pase todo isto, pois que tentaríamos reforzar o sistema sanitario, e que a sanidade pública había que reforzala, pero cando chega o momento da verdade, vese onde está cada quen. Pois nós, por iso, plantexamos a moción e pedimos o apoio para ela, e nada máis, procedemos á votación, se quer o alcalde. Moitas gracias. Logo pasamos inmediatamente á votación da moción. Votos a favor da moción? Está, señor secretario. Votos en contra? Está tamén. Ben, pois vamos a proceder á última das mocións que se presentaron, que está presentado tamén polo Grupo BNG, vai sobre a prolongación do ano 2021 do Día das Letras Galegas dedicadas a Carballo Calero. Quen vai a defendela? Don Mario. Sí, moi brevemente, porque esta moción explícase moi brevemente. Como ben saben, o ano 2020 estaba dedicado na conmemoración das letras galegas a Carballo Calero. Como o parón que trouxo a pandemia a nivel cultural e social fixo que non pudera facerse totalmente esa conmemoración ao persoeiro, a Carballo Calero, sobre todo a nivel social e educativo, entón solicitamos, xunto con outras moitas voces do país, que se amplíe o ano, digamos, o ano de conmemoración de Carballo Calero referente ás letras galegas para o ano 2021. Paso a ler xa os acordos que dicen exactamente: o Pleno de Concello de Burela acorda mosarse partidario da prolongación do ano ao ano 2021 do Día das Letras Galegas dedicado a Carballo Calero e insta a Xunta de Galiza a se dirixir formalmente á Academia Galega para que así o transmitir e solicitar formalmente. O Pleno de Concello de Burela acorda dar traslado do presente acordo á Consellería de Cultura, Educación e Universidade, aos distintos grupos parlamentares e á Academia Galega. Moitas grazas. Moitas gracias, don Manuel. Gracias, señor alcalde. Ahora estamos pagando o precio do speech político. Ahora hai apuro. Ben, son as cuestións previas para optimizar os recursos, señor alcalde, que temos. Nunca tanta inversión houve en sanidade, nunca. Nunca. Señor alcalde, 13 anos na primeira liña da política, 13 anos, e ainda non sabe como funcionan os plenos. Non sabe que orde hai para as votacións, nin que hai que expor primeiro ou despois. Non sei. Que quere que lle diga? Ainda que escoito con de bo grado as leccións que o mestre Pillado ten a ben impartir, sábeme mal ter que reseñar o seguinte: busque vostede, que vostede, eu sei que é moi hábil nas redes sociais, busque vostede en internet Unidade Asistencial de Drogodependencia de Burela, e busque Centro de Drogas de Burela, a ver que pasa.
No tocante a esta moción presentada polo Bloque Nacionalista Galego, temos que ter en conta tres cuestións moi peculiares que fan complicado que a nosa formación poda apoiar esta moción. Xa sei que está buscando o señor Pillado. Se quere... estamos coitando tamén. Vale, ben, grazas. Vostede pídelle á Xunta de Galicia que inste a prolongar o ano 2021 o Día das Letras Galegas, dedicado a Carballo Calero. E insta a Xunta de Galicia que inste a Academia Galega. De partida iso xa non pode ser. A que Academia Galega? A de Seguridade? A de Audiovisuais? Vostede sabe perfectamente que a Academia Galega non é quen decide quen é o escritor ou escritora ao que se dedica o Día das Letras Galegas. Quen sí decide de forma autónoma e independente a quen debe dedicarse o Día das Letras Galegas é a Real Academia Galega. Real Academia Galega, institución autónoma e independente. Seguro que é quen de dicirlle a quen lle dedica o Día das Letras Galegas 2021. E puidera ser que a Real Academia Galega xa tivera en mente iso que vostede propón. Puidera ser, non sei, puidera ser. De non ser así, se a propia Real Academia Galega tivera en mente a outro escritor ou escritora, parecenos que non sería apropiado quitarlle esa, con total seguridade, merecida honra a ese outro escritor ou escritora da nosa terra. Moitas gracias, señor alcalde. Moi ben, moitas gracias. Bueno, nosotros estamos de acordo con esta proposta. Realmente, polo que eu sei, hai bastante suxerencia de que se siga pois eso, dedicando o ano, porque realmente este ano non foi aproveitado para nada, non? A verdade é, sí, igual que o Xacobeo, tamén hai que botar outro ano máis, pois pola mesma razón, non se pode aproveitar. O Carballo Calero, penso que merece ben e, por tanto, sería bo que tuvese un ano completo dedicado á súa figura e á súa escrita e todo aquilo que deixou. Por tanto, nosotros vamos a apoiar esta moción. Don Mario, cando queira. Ben, sí, eu sinto que outra vez ten pasado xa máis plenos ao señor Manuel Rouco non lle gusta a redacción da moción, sentímolo moito, pero eu creo que, aparte de entender as palabras, é importante entender o contexto, porque salvamos Carballo Calero era escritor e mestre de universidade, non era veterinario, con todo o respecto aos veterinarios, entón a Academia Galega é a Academia Galega da Lingua, a Real Academia Galega da Lingua, non é o Colexio de Veterinarios. Por poñer un exemplo, con todo o respecto aos veterinarios, o que ben se entende cal era a quen nos diriximos. En todo caso, dice, se insta xa a Xunta a dirixirse á Academia Galega. Non creo que seña tanta ofensa para a Xunta de Galicia decirlle que se dirixe á Real Academia Galega para facer esta xestión. En todo caso, non hai moito máis que dicir. Nós presentamos esta moción e se hai acordo, pois parecenos correcto e fenomenal, sen máis. Moi ben, moitas gracias. Quere falar do Manuel, senón pasamos á votación. Sí, moitas gracias. Me dá a oportunidade, señor alcalde. Entón, o señor Pillado non suprimiu da Real por unha cuestión de monarquía. Entendo que foi un lapsus, ou entendo eso, vamos, das súas verbas, non o sei. Aínda que consideramos que don Carballo Calero foi un escritor importantísimo na nosa lingua, narrativa, teatro, ensaios, creemos que ben podería haber outros ou outras escritoras que mereceran o mesmo recoñecemento. E non nos gustaría contribuir a que iso non sucedera. E xa para rematar, apostillar unha última cousa. Gústanos moito a armonía que houve hoxe neste pleno, gústanos moito a que se respira entre o Bloque e o PSOE. Como dicía o señor, ya non hai uns plenos, aquel que se enfadara tanto, ameazaba con marchar, cogiditos de la manita, acórdase vostede, señor Jan? Bien. Calquera mal pensado, non é o noso caso, non é o noso caso. Diría que se puxeron de acordo antes de vir ao pleno. Nós non pensamos eso, faltaría máis. Máis que nada, por pequenas probas que houve ao longo
da celebración do mesmo. Por exemplo, cousa que está moi ben, señor alcalde, que vostede soupera de boas a primeiras quen ia defender a moción que presentou o Bloque contra a violencia de xénero. Non sei por que intuiu que o señor Pillado ou o señor Silvino non poderían facelo. É vostede... É rápido, é rápido. Pero, bueno, xa digo, esos son os mal pensados. Nos encántanos esta boa sintonía que teñen entre vostedes. Oxalá siga e dure moito tempo. Moitas gracias, señor alcalde. Moitas gracias, don Manuel. Solamente lle teño que dicir que solamente lle falta poñernos penitencia. O resto, xa nos catalogou ben os pecados que cometemos. Don Mario, por favor, remate xa cando queira. Sí, mire, a Casa Real non está, pero nin no top 10 das miñas prioridades e dos meus pensamentos. Entón, como comprenderá, hasta que vostede fixo referencia á Casa Real, non tivera en conta para nada iso. Vostede, se é un pouco inteligente, xa sabe porque a moción está redactada así, non creo que seña óbice o motivo, o argumento para rexeitala. O que dice respecto de outros escritores, é certo que evidentemente hai máis escritores aos que se pode dedicar. Tamén é certo que, estamos nunha pandemia, pero que sabamos non se acerca o apocalipse e vai haber máis anos, 2022, 2023, sucesivos, nos que outros escritores estamos moi contentos e seguros de que van levar ese recoñecemento, porque se apraza un ano non creo que vai a pasar nada. E logo, con respecto ao que dice de Cogito de Selamán, esas referencias que fai, pode estar tranquilo que eu estou moi en paz coa miña vida sentimental, que non creo que seña debate deste pleno, pero non teño ningún problema coa miña vida íntima e privada, así que esteña tranquilo. Se acaso se penaliza o chegar a acordos e se penaliza o traballar en prol de Burela, pois que se penalice. Tamén, por exemplo, no Congreso están penalizando e que o goberno tente chegar a acordos para sacar os orzamentos. Neste caso non conta co acordo do BNG, porque se discriminan claramente a Galiza, pero tamén penalizan a quen chega a acordos según quen seña a organización. Ollo que o PP chegou a moitos acordos en moitos sitios, e non por iso iba cogido de las manos con naide, senón porque a nosa obriga como representantes públicos ou como cargos públicos é traballar e chegar a acordos, é o noso traballo. Unhas veces pode, outras veces non se pode, pero é o noso traballo. E sen máis, pasamos á votación. Ben, pois entón vamos a proceder moitas gracias, vamos a proceder á votación da moción. Votos a favor? Votos en contra? Está contabilizado. Moi ben, pois ben, xa está. Bueno, pois rematamos a cuestión das mocións e pasamos a rogos e preguntas. Don Mario, cando queira. Si, digo yo moi brevemente, temos unha serie de rogos. O primeiro é que, según proposicións que nos fixaron algúns veciños, como o Concello de Burela ten conta de Facebook e conta de Instagram, parecenos apropiados que se crea a conta de Twitter do Concello de Burela, porque hai xente que se informa a través das redes sociales, pero hai xente que non ten conta en todo, entón algúns informaránse polo Facebook, outros polo Instagram, así no Twitter tamén se pode informar de todo aquilo que poida publicar o Concello de Burela, sobre todo agora a xente estaba moi pendiente dos datos sanitarios, outro tipo de cousas, entón se pode ser a creación dunha conta de Twitter do Concello de Burela. Logo tivemos tamén unha petición de que se fixara a solicitud ou rogo de que por parte do Observatorio da Mariña pola Igualdade para ter un local no Concello. Aproveitando isto, queremos que a forma de dotar de locais o tecido asociativo sería unha reordenación, reformulación e regulamento do centro de asociacións. Sabemos porque pode ter a súa complexidade e levála a cabo, pero, bueno, é unha labor máis do goberno, esperamos que así sexa, porque xa o temos demandado no anterior da mandato. Vendo os decretos, vimos que había algunha factura correspondente con derratización. Creemos que hai que seguir levando a cabo, porque segue habendo queixos da veciñanza acerca deste eido, e creemos que é bo proceder á desratización xeral da vila debido ás queixas da veciñanza, así que facemos ese rogo. Queremos tamén que se siga facendo cumprir a normativa con respecto á limpeza dos solares e tamén á lei de montes, incluso os solares, aqueles solares que señan propiedade do Concello, tamén os hai que limpar,
que queremos facer fincapé niso. Unha vez que se proceda a limpeza tamén é importante que se faga a retirada do lixo que queda unha vez que se roza ou se desbroza, porque houve varios solares que foron desbrozados e depois quedaba o lixo que había escondido, quedaba ao aire, non se recollía. E por último, revisando os decretos, vimos que seguía habendo facturas que tiñan reparo de intervención, e como da última vez eran moitos os decretos, vostede me dixo que registrara por escrito mediante o registro do Concello cales eran esos decretos para ser respondido, e para non nos respondeu, entón xa lle dicimos que directamente vamos ver cales son os informes de intervención aos que se fai referencia neses reparos e vamos solicitar eses informes de intervención para ver a que se den os reparos. Nada máis, moitas gracias. Vale, moitas gracias. Bueno, máis ou menos eu creo que hai certas cosas que sí que se van a procurar facer, por exemplo, as noticias que poden aparecer do Concello, bueno, pois quanto máis extensión poden ter, moito mellor. A derratización sí que se fai anualmente, a cuestión de limpeza de solares tamén se está, polo menos, intentando que se leven adiante, e desde logo do Concello tamén hai que limparlos, basicamente. E despois recoller o que hai que recoller. E despois o das facturas, bueno, non sei, xa se mirará a ver cuáles son, non sei cuántas pediu, e supoño que non hai problema ningún en contestarlle. Bueno, penso que, bueno, tendremos os seus rogos da mellor maneira posible. Don Manuel? Moi boas. Gracias, señor Cans, me dá a palabra. Nada, brevemente, porque xa son as 11 e 7 minutos da noite, deu para largo este pleno. A verdad que foi un pouco... Estamos casi na prórroga. Nada, 4 preguntiñas de nada. Quería facer, a primeira é cando vai empezar a repartir as axudas que concedeu o Concello de Burela aos autónomos e ás PEMES, si pode dar unha data concreta de cando se van a empezar a repartir. Vostede falou de esos 70.000 euros que quedaban aí pendentes, é dicir, en teoría, a axuda que se iba a dar de 125.000 euros ás autónomos e pequenas empresas, só se puderon dar eses 50.000, facendo uns poucos de cálculos, algo máis de 70.000 euros, si pensa repartilos. Si no caso de que se pense repartir esos 70.000 euros, nós xa fai tempo, o Grupo Municipal Popular, fai tempo, falamos no inicio, de que as bases deberían ser sinxelas e moi clarificadoras. É dicir, vostede escoitaría, como a todos os que estamos aquí neste pleno e os que nos están escoitando, que moitos dos autónomos e pequenas empresas de Burela non solicitaron esa axuda polas trabas e pola dificultade que lles solicitaba. Son coñecedores, porque nunha reunión ou nunha comisión informativa así o trasladei. No caso de que pensen dar ou repartir esos 70.000 euros, só lle preguntaba se nos van facer un pouco de caso en algunha cousiña e van facilitar que esas bases, como decía antes, señan un poquinho máis sinxelas e que todo o mundo poida acceder a delas sin ter tantas complicacións ou ter que recurrir a outros servicios profesionais porque non señan capaces de poder elaborar unhas bases, non? E a última pregunta, cando pensa executar, ou cando se pensa empezar a executar o condizamento da grada do campo de fútbol da Barosa? Moitísimas gracias. Espero haber sido bastante breve. Sí, señor. Moi ben, moitas gracias pola cuestión de claridade. Vamos a ver a cuestión da execución do campo de fútbol. Vai salir a licitación agora este mes, calculo. Despois o tempo, todo está en función da cantidad de empresas que se presenten, o rapidez e con que se desenvolva e se otorgue a empresa concesionaria. Esperemos que sexa o antes posible, é verdad, pero isto leva a súa cadencia. Despois, con respecto aos 70.000 que quedaron aí, xa o falamos antes, agora cando comenzamos este pleno, repartir non vamos repartirlos, isto ten que ser a base dunha subvención ou dunha... Bueno, xa veremos como podemos aplicala, pero a nosa idea é sumar esta cantidade a outra cantidade e sacar unha convocatoria outra vez con as bases máis sinxelas posibles, pero evidentemente a normativa é normativa. Nosotros
non estamos para complicar a vida a ninguén, pero realmente hai que cumplir a normativa e a lei tal como dicen os técnicos. Entón, evidentemente, procuraremos facer o máis sinxela posible. Despois, isto de repartir esas axudas que están otorgadas, estaba pendente xa había 2 ou 3 reclamacións que había que responder, logo que comprobalas, e inmediatamente, en cuanto se poida, xa se van a facer efectivas na cuantía que corresponde a cada unha das axudas, facer efectivas esas cantidades. E sin máis. Vale? Bueno, pois, moitas gracias por todo. É certo que tuvemos aquí como unha película de Ben-Hur, 3 horas e pico. Moitas gracias pola súa presencia e non habendo máis asunto que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias. Gracias. Hasta logo. Chao. Adiós a todos. Chao. Hasta logo. Adeus.